Bueno, boas tardes a todos e a todas, gracias por asistir ao pleno, que é o acto máis importante que ten o Concello, e onde se dan contas das cousas importantes que se tramitan, e onde se aproban ou se denegan. Así que benvidos e moitas gracias por asistir. O primeiro que quero dar é a benvida ao novo secretario, don Jorge Boado Fernández, unha persona con acreditada experiencia e que é titular, habilitado, vai ser o titular da plaza, co cual vamos a solucionar o problema perentorio que tiñamos, non? De xente con vacantes, que está, que non está. Esperemos que lle fagamos a vida o suficientemente fácil e a súa función como para que se quede moito tempo entre nós. Así que moi benvido. Moitas gracias. Ben, entón damos comenzo ao pleno do día 8 do 4 do 2026 cos seguintes puntos. Primeiro, aprobación das actas das sesiones anteriores, do 1 do 12 do 2025 ao 29 do 12 do 2025. Non sei, doy a palabra aos grupos políticos, se queren votar a favor, en contra, ou abstención. Non temos nada que decir. No temos nada que decir. Estamos de acuerdo. Sí. De acuerdo. Entonces, Todo por aprobación, por mayoría, todos, unanimidade. Aprobación. Votas, todos legales. O que digo o secretario. Ben, pasamos ao seguinte punto do día, que é a actualización consonte o IPC das tarifas do Servicio de Subministración e Depuración de Augas para o exercicio 2026. Como xa todos os integrantes da corporación teñen xa os argumentos, paso simplemente a ler o acordo para que sexa máis sinxelo e abreviar, vale? Entonces dice, o acordo, primeiro, aprobar inicialmente a modificación na ordenanza municipal reguladora da tasa pola prestación de servicios de subministración de augas e depuración, o fin de recoller a actualización conforme o IPC coa redacción que a continuación se recolle. Mínimo de 30 metros cúbicos ao trimestre, 5,05 euros por metro cúbico. Consumo adicional, o mínimo hasta un máximo de 30 metros, 0,51 euros. Consumos superiores anteriores, que non casi nunca é o caso, 1,46. No doméstico, piscinas, xardín, hortas, mínimo de 30 metros cúbicos a 5,52 euros metro cúbico. Consumo adicional, o mínimo ata un máximo de 30 metros cúbicos, 0,58 euros metro cúbico, e consumos superiores aos anteriores, 1,62. Industriais, mínimo de 30 metros cúbicos ao trimestre, todo isto referido ao trimestre, 5,89 euros por metro cúbico. Consumo adicional ao mínimo hasta un máximo de 30 metros cúbicos, 0,62, e consumos superiores aos anteriores, 1,75 euros. Especiais, 1,48. En auga, enganche, cota fixa de 184,87. Rede de sumidoiros. Alcantarillado agua, cota trimestral 7,60, alcantarillado do valor catastral, cota trimestral 10,35, depuración mínimo de 10 metros cúbicos ao mes, 0,24 euros por metro cúbico, máis de 10 metros cúbicos ao mes, 0,24 euros metro cúbico. Alcantarillado, enganche, cota 108. Estos recordos simplemente son o que se vai pagar agora, que non é máis que menos que incrementar o IPC sobre a tarifa que había anterior, que tal como recolle o convenio suscrito polo Concello no seu día ca empresa de Viacua. Doy a palabra a algunos políticos que quieran manifestar. Bueno, non sei está no contrato, efectivamente, pois entonces que se actualice o PC, pois non temos nada que decir, o sea, temos que aprobar. O Grupo Partido Popular. Sí, estamos de acuerdo que o que tiña no contrato temos que respetalo, su IPC, o que marca a lei é punto. Aí non podemos facer nada. Entonces sometemos a votación. Sí. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasamos ao seguinte posto, ao seguinte acordo. Cumprimento da sentencia xudicial, que é a anulación dos seguintes actos administrativos. O acordo do pleno de data 30 de 6 do ano 2022, que foi unha aprobación definitiva da RPT no tocante aos postos de traballo do Concello, entre eles o de vixiante municipal. Entón, paso a ler a proposta de acordo. Primeiro, tomar a razón do fallo da sentencia xudicial referenciada na parte expositiva da presente proposta de acordo que indica o seguinte. Isto foi un recurso que presentaron os municipais de Viana ante os tribunales porque non estaban de acordo con esta rebaixa que se lle fixo na categoría.
Entonces, a sentencia o que dice é que estimar en parte o recurso contencioso administrativo en el sentido de declarar la nulidade del acuerdo del Pleno del Concello de Viana do Bolo do 30/06 do 2022 por el que se aprobó de manera definitiva la relación de puestos de trabajo del ente local con publicación en el Boletín Oficial da Provincia de Ourense, número 153, el 0807 del 2022, así como la nulidad de los decretos de adscripción de los demandantes al puesto de personal funcionario, vigilante municipal, creado en la antedicha RPT con la condena del ente local demandada a estar y pasar por dicha declaración, sin imposición de costas. Segundo, identificar como órgano responsable do cumprimento do fallo Pleno Municipal. Terceiro, finalmente, en consecuencia do anterior, coa finalidade de dar cumprimento ao contido do fallo da citada sentencia, se acorda, primeiro, deixarse en efecto e anular o acordo plenario de aprobación definitiva da relación de postos de traballo do Concello de Viana do Bolo con publicación no Boletín Oficial da Provincia con número 153 da data 6/07/2022 no tocante estrictamente ao seguinte posto de traballo. En o código e dice denominación Vixiante Municipal, grupo C2. Segundo, deixar sin efecto e anular o decreto de adscripción dos demandantes ao antedicho posto de traballo, concretamente os seguintes decretos, enumeraos. En definitiva, pois é que a sentencia dícenos ao Concello de Viana que ten que anular aquel acordo de RPT que se fixo no ano 2022 por parte do equipo de goberno daquele momento, donde os vigilantes, chamábaselle vigilantes, os que eran municipais. Entón a sentencia non se pronuncia en ningún outro orden, simplemente o que nos ordena é anulación daquel acordo. Non entramos en máis adquisicións. Por tanto, que sometemos a aprobación é a anulación daquel acordo dese pleno. De acordo? Algo que decir os grupos políticos? Nos estamos de acuerdo, o sea, bueno, parecenos ben que o fallo tampouco hai que valorar, porque é un fallo de xulgado, pero bueno, vamos a votar a favor, lógicamente. Estamos de acordo tamén, porque se é unha sentencia que ven dun juzgado e o juzgado anulou o pleno onde se quitaba o seu poder, o juzgado é o que dixo o juez, pois nos estamos de acordo. Entón, sometemos a votación. Os traballadores reclaman o seu, que é normal que o teñen. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasillamos ao outro punto do orden do día. A adxudicación do contrato administrativo de servicios, axuda a domicilio, dependencia e libre concorrencia do Concello de Viana do Bolo. O 4. No, perdón. Antes é contrato administrativo de obras, construcción campo de fútbol de herba artificial. Como xa temos o argumentario, pasamos á proposta de acordo. Primeiro, adxudicar o seguinte contrato dispoñendo e comprometendo o gasto con cargo a aplicación orzamentaria do vixente orzamento municipal que se indica a continuación. Contrato de obra, construcción, campo de fútbol de herba artificial. Procedimiento aberto, simplificado. Mercantil adxudicataria. Explotacións medioambientales SLU. Importe da adxudicación, unha base imponible de 407.000 euros, un IBE de 20.000 euros, importe con IBE total 492.760 euros, duración do contrato 45 días naturais, aplicación orzamentaria 342.609, responsable de contratación, dirección facultativo de obra, data de formación de contrato 9/4/2026, observación, executar o xeito de contrato de conformidade co disposto no proxecto de obra, así como o seu caso, o contido das autorizacións sectoriales que sean necesarios, o expediente. Segundo, notificarlle ao adxudicatario do contrato o presente acordo, aos efectos de dar cumprimento ao disposto e indicándolle que a formalización do contrato levarase a cabo de forma electrónica na data indicada. Terceiro, publicar o presente acordo no perfil de contratante e notificarlle ao resto dos licitadores aos efectos informativos e de dar cumprimento ao disposto. Cuarto, nomear de forma expresa como director de obra de executiva a don Manuel Marcos Vidal García, arquitecto, número tal, como coordinador de Seguridade Social a don Manuel Marcos Vidal García, arquitecto colegiado. De acordo, isto é que o campo de fútbol, ao fin, vais empezar a realizar esta adjudicada obra, comunicaráselle qual foi a resolución que se aprobou por un órgano competente e nada máis, os grupos políticos que manifiesten, que teñan algo que decir o partido do BNG. Bueno, si consideramos si hai suficientes, hai informes de Secretaría de Intervención que hai bastante
orzamento que corresponde ben, a mesa de contratación tamén valoraría, entonces, pues, bueno, votaremos a favor. Bien, pues, Non sobre o campo de fútbol, claro que estamos de acordo, porque as subvencións que se lle pidieron á Diputación para facer o campo de fútbol foi o Partido Popular, e concedéronlos ao Partido Popular, como non vamos a estar de acordo no campo de fútbol? Se nos fomos nos os que gestionamos os 450.000 ou 442.000 para facer o campo de fútbol. Iso por un lado. Por outro lado, falache fai un pouquinho aí, 407.000 máis 20.000 de IBE. Eso non son 492.000. No, igual leo mal, porque o importante o total son 400 ou 400 422 o total, pero non son 407 máis 20, porque no, base imponible son 467, non, son 467, son en total 467 máis IVA. 407 máis IVA. imaginime que fueron Despois na mesa de contratación, creo que estaba desalcalde e tenente alcalde. Pode ser. Estabades vos dous na mesa de contratación para valorar as cousas, nós con os papeles que están aquí. Sí, pero bueno, noso técnico non o valoramos, iso valorou unha empresa. Sobre unha empresa. Porque vos creo que podedes estar para mirar e para apuntar, pero para puntuación ningún dos dous está descapacitado, nin nós tampouco para poder valorar nada. Si tú ves a órgano de contratación, hai un informe dun técnico, que é o que se valora e que ela puntúa, non puntuamos nada. Dun técnico e o técnico municipal tamén. Nos limitámonos a abrir. Lógicamente, o técnico municipal ten que estar, lógicamente. E non había cuántas empresas había licitado para licitar o campo? Dúas. Esta foi a máis barata. Pois unha puntuación foi a que mellor tuvo puntuación. A máis barata creo que... A puntuación non os teñen que non se máis barata ni marcada. Hai unhas bases e en función desas bases puntúase. E a persona técnica valorou todo o proxecto en conxunto e asinou unha serie de puntos. E a mellor puntuada é a que se dá, non a que faga a mellor oferta económica. Perfecto. Nós estamos de acordo en que vai para medioambiental, porque xa que quen fixo o proxecto tamén no seu día. Entón, estamos xogados igual a empresa que sexa. A que gane o concurso. Non temos problema ningún. E volvo a repetir, nós estamos de acordo con o campo de fútbol porque fomos que nos solicitamos. Lógicamente, o Partido Popular que nos solicitou no seu día. Pois moi ben, hombre, eu alegro muitísimo que estén de acordo. O que si lamento é que tuvedades alto tempo con isto e tuvemos que sacarlo nos a concurso e aprobarlo. Eso tamén sí que bueno, que dice que sí, que as cousas moitas veces prevense, pero non hai que preverlas, hai que desenrolalas. Entonces, pois sí, é certo, que vos moveste, nós tamén nos movemos, e ao final, pois que tuvo a suerte de que se moveu tanto ao final para conseguir sacala, fomos o equipo de goberno actual. Vou contestar moi ben, porque nós non podemos sacar a licitación, porque o Partido Socialista e máis o Partido BNG sempre votaron en contra os presupuestos, e para poder facer o campo de fútbol necesitábamos 50.000 euros aparte dos 442 para chegar aos 492. Bueno, entonces, en primer lugar, o pleno dirijo eu. Entonces, cando dou a palabra eu, interveño, cando non, interveño eu. Perfecto, tú ahora xa falaste, dixeche, bueno, usted dixo que tiña que decir. Eu non vou entrar en disquisición dese tipo. Eu sei que a disculpa de que non hai orzamentos é moi válida para cando hai unha actividade e non se fai nada. Non fago nada que non teño orzamentos. Bueno, nos demostramos que se pode facer mil cousas con orzamentos e sin orzamentos. Pero non vou entrar nese debate. Eu vou entrar no debate de que isto aprobouse, ustedes pediron, traballaron, nos pedimos e traballamos, e ahora levouse a cabo a obra. Evidentemente, podo saber levar moito antes, o campo pode estar feito un ano. Está sin facer, esperemos que ahora consigamos facer. Votamos entonces sobre todo a votación? Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasamos ao seguinte punto do orden do día. Proposta de acordo. Adjudicación do contrato do Servicio de Axuda ao Domicilio. Xa tenes todo o argumentario, empezamos a ler o que é a proposta de acordo. En base aos postos conforme establecido na disposición adicional segunda do contrato do sector público en exercicio das facultades que me atribúe a mesma como presidencia da mesa de contratación, elevo a pleno do Concello na súa condición de órgano de contratación a seguinte proposta de acordo. Primeiro, adxudicar a seguinte contrato dispoñendo e comprometendo o gasto con cargo a aplicación orzamentaria do vixente orzamento municipal que se indica a continuación. Contrato de servicios, axuda a domicilio, dependencia e libre concorrencia do Concello de Vial do Bolo. Mercantil adxudicataria, idades SL. E condicións de execución. Prazo unitario, hora, tanto para básica como para concurrencia, sen IBE, 22,5 euros. Precio unitario, hora, tanto para básica como para concurrencia con IBE, 23,40 euros.
Precio total para a anualidade sen IBE, 885.600 euros. Precio total para a anualidade con IBE, 921.024 euros. Temos unha segunda oferta chegada co expediente de contratación. Duración do contrato, 2 anos, máis 1 ano de eventual prórroga conforme ao prazo. A aplicación orzamentaria, ven un código aí para básica e para dependencia. Responsable do contrato, empregadora pública, coordinación do servicio municipal. Data de formalización de contrato, o 9/4/26. Observacións, executar o obxecto de contrato de conformidade co disposto no proxecto de obra, bueno, así como no seu caso, o contrilo de autorización sectoriales sobrantes, que este aquí non é o caso. Segundo, notificación a notificación do contrato, o presente acordo, os efectos de dar cumprimento ao disposto, indicándolle que a formalización do contrato levarás a cabo de forma electrónica na data indicada. Terceiro, publicar o presente acordo no perfil do contratante e notificarlle ao resto dos licitadores os efectos informativos. Cuarto, nomear de forma expresa o responsable do contrato aos efectos previstos no artículo 62 a empregado público coordinadora do servicio municipal. Quinto, comunicar os datos básicos do contrato ao rexistro de contratos do sector público de acordo co disposto no artigo 346.3 da Lei de Contratos do Sector Público. Doi a palabra aos grupos políticos. O BNG. O primeiro, pois que, bueno, xa era hora, xa iba sendo hora, xa que se leva arrastrando este tema moito tempo. Alegramos de que por fin xa se ubique. Bueno, volvemos a decir, se hai informes de Secretaría e Intervención que están de acordo, que valoran que haya suficiente diñeiro, suficiente cantidad en todas as partidas, pois a masa de contratación o valorou, pois vamos a, claro que sí, que vamos a votar a favor, e bueno, pois quero sobre todo as traballadoras pois que levan tanto tempo sufrindo este tema, e alegrámonos por elas de que por fin poida salir adiante. O Grupo Partido Popular? Nos estamos de acordo en que se licite, porque lo intentamos licitar moitas veces, volvo a repetir, sen presupuestos, e usted, cuando estaba sentado naquela esquina, dicía siempre, no, se non se necesita presupuestos, ni se necesita nada. E digo, entonces, desde o mes de setembro, o 4 de setembro, entrou usted hasta hoxe 8 meses para licitar. Qual foi o problema? Porque se no campo de fútbol nos retrasamos, isto era a prioridade do campo de fútbol. Creo eu, porque a xente vulnerable hai que atendela. E se usted tanto que a súa varita mágica facía que non facía falta nin presupuesto, nin diñeiros, facía ali uns números, sabíalle todo, como esperou agora 8 meses para poder sacar isto? Porque o que necesitan os traballadoras é ter unha empresa firme. Que estou de acordo que estarían precarios, eu non o sei, que eu entrei no 23, pero desde setiembre hasta hoxe, en 8 meses, non sei como tardou tanto. Co rápido que era usted cando estaba na oposición, ali escrito. Son 6 meses, pero bueno. Rematou. Sí. Vale, entón só toma a palabra. Hombre, o único que teño que decir é que a mí parece ben que cada un busque as súas disculpas porque para eso están. O que non podo entender é como ustedes hai que ser temerarios e ter cuajo de ser capaz de decir eso. Porque si estaba en precario con maioría absoluta do Partido Popular, si estaba en precario con orzamentos aprobados no ejercicio de 2023, e non son capaces, non son quen de sacalos, é increíble que nos poda decir a nós que tardamos 3 meses, é dicir, 3 meses para ser capaces de sacar a concurso, a licitación, o contrato máis importante do Concello de Viana do Bolo, que significa nada máis e nada menos que preto de 1 millón de euros anuales. E en 3 meses, con todas as dificultades que requiere un contrato desta categoría, sin ter secretarios, porque estaban de baixa os secretarios, dato que ustedes coñecen, porque nos sí que lo comunicamos en cada momento cuál é a situación administrativa do Concello de Viana. Con todas estas premisas, que non sepan capaces de compararse connosco para 3 meses contra 4 anos que teñen en precario un contrato do servicio a domicilio, abandonadas os usuarios, con condicións precarias aos traballadores, perdendo diñeiro, porque non tiñan gastos de desplazamento desde a súa casa, nin lle contaban esas horas como traballo. Hombre, o primeiro que hai que decir é alegrarse, decir, bueno, pois non o fixamos moi ben, porque con orzamentos e maioría absoluta non foron quen. E nos, en 3 meses, fíjese ben, en 3 meses fomos quen de licitarlo. Eu se teño honor a satisfacción en nombre do Grupo Partido
socialista, que fomos os que loitamos, porque a primeira moción que se presentou neste Concello, desde que nós estuvemos aquí, para que sacara a licitación, fomos nós. Por tanto, primeiro pedimos unha moción, aprobouse esa moción, logo perexamos varias veces porque non se aprobaba, e agora, pois tuvemos a suerte de que aprobamos, a suerte ou o traballo. Eu non quero medallas de ningún tipo, as únicas medallas son aos traballadores e aos usuarios que padeceron que vostedes gobernando o Partido Popular durante 4 anos con maioría absoluta e presupostos non foron quen de aprobamos. Nós, en 3 meses, fomos capaces de aprobalo, inda que te conventos desfavorables e en contra, sin secretario. Bueno, pois, cada quen tome nota e sepa valorar o que hai. Pasamos ao seguinte, xa lle pedí a palabra, vostede xa falou, agora falei eu. Por facemos a votación. Non lle dar máis, non pode contestarche. Bueno, genial, si, queredes algo que decir vos? Sí, bueno, quería tamén suliñar, bueno, que nos o Partido Popular sempre se excusaban nos falta de presupostos, despois de haber estado con maioría absoluta, como tú ben dixeche, pero despois xa dándolle unha oportunidade aprobamos uns presupostos e non vale de nada. Seguiu en actividade total, o sea, non se moveron en absoluto. O sea, que non teñen desculpa ninguna. A cousa está clara, e que agora hai un goberno que se move e saca os adiante e apróbase e xa está. E non hai que andar con disquisicións. Non hai que vir con esa actitud, de logo. Eu terminei. Sí, dime. No, pensei que me estabas Sí, dicindo algo. adiante. Co dedito. Que estamos de acordo que nós, desde o 23, non tiñamos maioría absoluta, que os outros estábamos en minoría. No 2023, cando entramos, estamos en minoría. O contrato estaría de atrás antes en precario, antes do 23. Pero cando entrei o 23 estaba en minoría. Entonces, aí non podíamos aprobalos, non tiñamos maioría. E despois de cando nos sí, claro, non estábamos en maioría, só non nos facías toda a moción. Pero tiña presupostos. Non tiñamos presupostos, os presupostos aprobaronse o 8 de julio do 2025. E o 5 de setembro de 2025 saímos para a calle. En 23 había presupostos, sí ou non? No, No 22 aprobaron no 22, estamos falando do 23. Pero que precario leva moito tempo. No, no 21 tiña má maioría absoluta, non? O sea, estamos dicindo de antes, de antes. Pero yo no estoy dicindo antes ou despois, estou dicindo a situación do Partido Popular que gobernaba. Que gobernaba e que Pero non dixo se que no 23 que había maioría absoluta de mentira, estamos en minoría. Pero a maioría absoluta si é para votar a favor desto, sabe, todo o mundo sabe que todos estamos a favor de que se fixera, logo é maioría absoluta. Claro. Verdad que sí? Claro. Porque non só temos maioría absoluta, por que? Non temos maioría absoluta, porque é un tema tan importante para o Concello de Viana que sabemos que todos vamos a votar a favor. Lógicamente. Vostedes sabían que é un tema tan importante que non había ningún grupo político que se atrevera a tomar a palabra para votar en contra. Naide iba a facelo. Por tanto, teñen ustedes maioría absoluta e tiñan. É cuestión de vontade política e de traballar. Nos tiña, pode falar? Perdón, sí, claro. Nos tiñamos asesoramiento dos secretarios con todas, como Steven dixo fai un rato, altas e baixas que houve, pero a secretaria dixo, se non hai presupostos non somos capaces de saquelo. Explicaron yo moitas veces, se non hai presupostos non podemos sacalo, porque a secretario é o que manda, porque se non hai diñeiro para poderlo facer, non tiñan como facelo. E iso foi o que nos dijimos, cando se aprobaron os presupostos no mes de julio do 25, en setembro do 25, un mes máis tarde, sendo agosto inhábil, foi cando fixeron a moción. Entón non houve cuando facer. 2 meses máis tarde, pero non se moveu nada. Agosto inhábil, non sei se os teos saben. Non se moveu nin papel. Bueno, É igual, non se estamos a vamos favor. a tratar de Vale, perfecto. Eso é importante. Exacto. Que toda a corporación de Viana do Bolo vai a votar a favor. Co tanto, en Oraboa, as traballadoras e os traballadores que teñen resolto o seu problema durante 2 anos, máis un ano máis de prórroga, van a ver mellorado as súas condicións laborais e económicas. E iso é o único importante. O resto son debates políticos que non conducen a nada, porque cada un quere ter a súa razón, pero todo o mundo sabe distinguir quen a ten e quen non a ten. Por tanto, procedemos á súa votación. De acordo? Votos a favor? Sí. Votos en contra? Abstencións? Pasamos ao segundo rondo do día, proposta de acordo. Proposta de acordo. Isto é sobre a contratación do Matadoiro. Logo tamén falaremos do Matadoiro. Non vou explicar o anterior, para que os ciudadanos sepan, pois vamos a parte expositiva. Xa sabemos todo qual é o problema do Matadoiro de Viana. Estaba en precario, levaba 10 anos, sin salir a contratación, e, por tanto, o Matadoiro chegou nun momento determinado que os que estaban disfrutando da concesión tomaron unha decisión económica, supoño que sería, ou de que fora, de que non lle interesaba continuar e que deixaban o Matadoiro. Isto era a espada de Damocles en riba da cabeza, porque deixaban o 31 de decembro.
Se o matadoiro pecha durante unha semana que sea ou 10 días, é suficiente como para que a xente que usuaria tiña que buscar unha alternativa. E se buscan unha alternativa, se atopa a gusto no outro matadoiro, deixarían de matarlo no matadeiro de Viana. Esta era a situación que había, pero unha situación derivada porque durante 10 anos os que gobernaban non foron quen de sacar a licitar o matadoiro municipal. Estaba vencido o contrato, en precario, porque se estuvera renovado o contrato, a persona que quería deixar o matadoiro ten por lei a obrigación de estar 9 meses despois de que nos comunique que iban a cesar. E, por tanto, 9 meses teríamos posibilidade de buscar alternativas. Como non foi o caso, presenta un inscrito e dun día para outro pode deixar o servicio de matadoiro. Depois desta explicación, paso a decir que neste momento fixose un contrato de servicios con uns señores que están traballando no matadoiro, á espera de que se licite. Tamén volvemos ao mesmo problema de antes. Nos levamos 3 meses, 4 meses, e fixemos unha licitación para que o matadoiro teña a solución definitiva. Outros estuveron 10 anos e naide foi capén de sacar a contrato. E nos fixemos tamén en 3 meses. Volvo a repetir, non é cuestión de medallas, é contar a realidade. Entón, a proposta de acordo que se trae aquí é, en consecuencia ao exposto, a motivación da presente proposta de acordo atópase na necesidade de modificación dos pregos da cláusula administrativa particulares, porque nos había feito algunhas bases da anterior administración, nos, mentre estamos gobernando pelo anterior secretario, bases que non estaban perfectamente ben elaboradas, entón tuvemos que modificadas. Con este acordo o que pretendemos é modificar aquelas bases e ao mesmo tempo sacar as novas con un plazo de 13 días. Con lo cual, en 13 días é o plazo que teñen para establecer os contratos para que presenten as súas ofertas. Entón, atópase na necesidade de modificación dos pregos das cláusulas administrativas particulares, concretamente no tocante a cláusula referente á garantía definitiva, así como tamén se introduce un novo criterio de adjudicación. Por lo tanto, tratándose dunha modificación sustancial do expediente no senso citado no artigo 152.4, e visto que a Pleno é o órgano de contratación competente no presente expediente de contratación de conformidade no disposto na disposición adicional segunda da Lei de Contrato do Sector Público 9/2017, do contrato do sector público, que efectúa a seguinte proposta de acordo. Primeiro, desistir do expediente de contratación referenciado polo exposto na parte expositiva da presente proposta de acordo, en aras de licitar correctamente o expediente de contratación. Segundo, publicar o presente acordo no perfil do contratante do Concello os efectos da súa publicidade e notificar o mesmo aos licitadores interesados no expediente, conforme o disposto no artículo 157 da Lei 9/2017. Terceiro, en consecuencia do anterior, incoar e aprobar un novo expediente de contratación indicado co seguinte contido detalle, facilitado os anexos: justificación da necesidade de contratación, que é o que se achega no presente proposta do anexo 1, pregos das cláusulas de administración particulares e de prescripción técnica achegándose no anexo 2, o estudio de viabilidade que se achega no anexo 3 e o estudio económico financiero que se achega no anexo 4. Duración do contrato, 15 anos. Prazo para achegar ofertas, 13 días naturais. Tramitación de urxencia. Modalidade de tramitación, urxencia. Motivación da urxencia. O Servicio Municipal do Matadoiro constitúe un servicio esencial vinculado á saúde pública, ao control sanitario dos produtos alimentarios e ao normal funcionamento do sector gandeiro do municipio. Na actualidade, devandito servicio veise prestando en situación transitoria tras a finalización do contrato anterior, o que xenera unha situación de inestabilidade xurídica e operativa que resulta necesario regularizar con carácter inmediato. A interrupción ou prestación irregular do servicio podería ocasionar graves prexuicios ao interese público, en particular en materia de seguridade alimentaria, así como importantes impacto económico nos operadores do sector. Así mesmo, a necesidade de garantir a continuidade do servicio en condicións adecuadas impide acudir á tramitación ordinaria ao non ser compatible cos prazos necesarios para asegurar a devandita continuidade sen risco para o interés xeral. En consecuencia, concorren razóns de interese público e unha necesidade inaprazable que xustifica a tramitación urxente do expediente conforme o previsto na Lei de Contratos do Sector Público. Cuarto, abrir a fase de licitación do contrato mediante a publicación do anuncio da licitación na plataforma de contratación empregada polo Concello, para que se poidan presentar as ofertas que se estimen oportunas no prazo indicado, contados a partir do día seguinte ao da publicación do anuncio da licitación no perfil do contratante. Quinto, os efectos de dar cumprimento ao disposto
nomenea unha lei de 9/2017 do 8 de novembre e dará trámite ao presente expediente a composición da mesa da contratación será a seguinte: titular Germán García Aurelio García Vilarias, alcalde, suplente o que se detisne, titular, secretario titular doña Sonia Basalo Rodríguez, funcionaria do Concello, suplente doña María Dolores Barba Xoani, primer vocal titular doña Isabel González Domínguez, persoal laboral do Concello, suplente doña Arminda Vidueira Jades, vocal titular don Jorge Boado Fernández, secretario interventor do Concello, suplente o que legalmente se designe, vocal don Isaac Federico Pérez Vidueira, primer teniente de alcalde, suplente doña Sara Fijo Primo. Sexto, dar conta do presente acorde ao Departamento de Contabilidade Municipal os efectos da súa constancia e trámites oportunos. Doi a palabra aos grupos políticos, o Menegal, en primeiro lugar. No sexto era o parecer non estaba mal, o primeiro que se aprobou en decembro, e, bueno, estamos de acordo con que se subsanaran os erros que había, basicamente, no tema dos cuartos e administrativos, e xa como votamos no último pleno, no pleno do 29 de decembro, pois vamos a votar igual a favor. Vamos a ver, a empresa que tiña concesión en ningún momento, mentre nos estuvemos gobernando, manifestou a necesidade de sacar de novo concurso porque estaba conforme como estaba. Este problema surgiu de improviso vai 3 meses, o sea, non é un problema que se arrastre de antes. O sea, non é dicir que vai 6 anos había que haberlo sacado, non, porque estaba cunha concesión, non había naide interesado en collelo e a empresa estaba a gusto, conforme ca concesión que tiña, e quería seguir con Matadoiro. Este problema surxiu no mes de novembro, de improvisto, non foi unha decisión de atrás, o sea que non hai que dicir que atrás non fixemos nada atrás que había que haberlo sacado, non había que haberlo sacado. Bueno, eu teño que dicir, José Antonio, que iso non é así, perdón, vamos a ver. Unha cousa é que estea a empresa a gusto, non. Un contrato en precario non se pode... Non, perdón, estou dicindo que a empresa pode estar a gusto, non discuto que non, pero un contrato non pode estar en precario, eso é de caixón. Os contratos vencidos teñen que renovarse, pode estar en precario durante un tempo determinado por unha circunstancia especial, pero un contrato que está vencido en precario ten obrigación ao Concello de renovarlo e terlo actualizado. Pero por qué? Básicamente por moitas circunstancias. Unha das máis importantes, se está en precario, quen ten hasta tempo no mango é o concesionario. Porque está en precario e tú non tens nada que cumprir o que dice o contrato, nada, queda todo vencido. Por tanto, iso é unha espada de Damocles encima do Concello. Cualquier concesión, se está vencida, tú non lle podes exigir a esa persoa que cumpla cos trámites, non pode cumprilos porque se quere non os cumpre. Entonces, repito, non estou dicindo, o problema é de agora, porque quiso deixalo, pero o problema administrativo de irregularidade era de fai 10 anos, do ano que estaba en precario, vencido, tense que renovar. Podes tardar uns meses, lógicamente un ano, pero ao final tens que renovarlo, porque senón entras nun proceso administrativo irregular. Iso e con outro punto, con outro matiz, por exemplo, que fai 10 anos non se pode solicitar ningunha subvención po Matadoiro porque está en precario e non nos concedía ningunha subvención para a millora do Matadoiro. Leva 10 anos sin poder invertirse nada e o que se invirte con fondos propios do Concello que aí era, claro, entonces, evidentemente, ahora mismo hai que optar a arranxar un pouco Matadoiro. Non hai ningún servicio municipal que poda estar en precario. Pode estar, repito, momentaneamente, porque é un proceso administrativo, non está o secretario, hai unhas baixas, hai un interventor, etc. Que non era tan grave como dices de que tal, pero evidentemente non pode estar en precario. Non podía, pero non era unha cousa... Sí, ahora gravouse porque deixaron. Pero repito, se estuvera... que tomaron en un mes. Claro, pero repito, si non estuvera en precario, estas persoas terían que presentar ahora a súa renuncia, tiñan que darnos un plazo de 9 meses para que o Concello de Viana pudera arbitrar as solucións. Entonces, como estaba en precario, todo eso decae. Por tanto, sí que é importante e necesario, e a lei así o establece, que os contratos estén en vigor. Volvo a repetir, puntualmente durante un tempo pode estar en precario con argumentos que acabamos de nomear, pero a partir de aí o resto non pode estar en precario, eso non pode estar. Pero bueno, ese é outro tema. Perdón, acaba, sí, gracias. Sí, perdón, sí. No, que estaba dicindo José Antonio, que era un tema que é verdad que surgiu ese problema, pero que non surgiu agora que a mellor seguía, pero bueno, é verdad,
Por outra parte, tes tu razón, hai moitas cousas que teñen que estar, pero non un tema perentorio pero vais a levar, está ben, vale? Nos vamos a votar a favor, non temos tampouco máis que dicir. Sí, teta, a palabra con... Nos estamos de acordo en que se leve, porque o matadeiro é algo especial para o pueblo, unha vez que se cerra non se vai volver a abrir, que é moi raro que volva a abrir, estamos de acordo en que se leve a licitación e que no mes de diciembre que houbera que limar cousas e que se leve para o ben do pueblo, pero os gandeiros que hai na zona, non só no ayuntamiento, sino na contorna, na zona toda, que venga a matar aquí, que sabemos que o do barco e dos outros lados están todos cerrados. Pero sí que é verdad que neste caso non se acostumbre, pero voulle dar a razón, que todos os contratos ten que estar ao día, non vale dicir, non, como non tiña importancia tal, se a empresa que estaba e era a única interesada, renóvase, non quedan precario e siguen traballando. Entonces podíanse pedir subvencións e podíanse facer moitas cousas, e incluso non deixarlo dun día para outro como non lo deixaron, que estamos totalmente de acordo. Bueno, entonces, se queren manifestar algo máis, non? Procedemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasamos ao segundo posto. Proposta de acordo. Contrato de administrativo de obras, ahora sí. Construcción do campo de fútbol de erva artificial. Bueno, xa está na exposición anterior, vou a ler a proposta que traemos aquí de acordo. En consecuencia, exposto por a actividade e inmediatez da tramitación do expediente de contratación, elevo ao pleno do Concello o seguinte proposta de acordo. Primeiro, ratificar os acordos e trámites incluídos nos expedientes de contratación indicados no encabezamento da presente proposta, especialmente os acordos de incoación e aprobación do expediente de contratación, pregos incluídos, e de nomeamento de membros da mesa de contratación. Segundo, respecto dos expedientes citados e respecto dos expedientes de contratación vindeiros que concorren na mesma casuística por motivos de prioridade de economía e seguridade de tramitación, delegar na alcaldía as seguintes atributacións delegables do pleno: a aprobación dos proxectos de obras e servicios cando sexa competencia para a súa contratación ou concesión, a disposición de gastos en materia da súa competencia, as competencias que como órgano de contratación lle correspondan consorte o previsto nos apartados 2 e 3 da disposición adicional segunda da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contrato do sector público. Terceiro, a delegación de atribución refírese en todas as materias delegadas, tanto a competencias para ditar actos de trámite como actos resolutorios sobre o fondo do asunto e que afecten a terceiros. Neses supostos, os acordos adoptados pola alcaldía poñerán fin á vía administrativa. Cuarto, o exercicio das atribucións delegadas farase de conformidade con cuanto se establece na legislación de aplicación e co réxime xeral previsto no Regulamento de Organización, Funcionamiento e Réxime Xurídico das entidades locais. Quinto, este acordo surtirá efecto dende o día seguinte da súa adopción sen prexuicio da súa publicación no Boletín Oficial da Provincia. Algo que decir, bueno, primeiro o grupo de negar, bueno, en definitiva o campo de fútbol, ¿no?, que se vai facer. Xa o votamos antes, estamos a favor, entón. De acordo, e da delegación tamén. Bueno, da delegación con respecto a estas cousas, claro. Vale, entón, votamos, sí. Tú mandes. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vale, segundo punto, pasamos ao outro punto. Proposta de acordo. Delegación de facultades e competencias por parte do Concello de Viana do Bolo en favor da Diputación Provincial de Ourense. Aquí hai moita literatura, se querendes que a lea toda, pero en definitiva, se queres que facer un resumen, digo, a alcaldía que suscribe o pleno municipal a seguinte proposta de acordo. Primeiro, a delegación da Diputación Provincial de Ourense das facultades de recaudación en período voluntario e executivo das débedas correspondientes a multas por infraccións do texto refundido da Lei de Tráfico, circulación de vehículos e motor e seguridade vial, e as ordenanzas municipais de circulación impostas polo Concello de Viana do Bolo, nos termos establecidos no artículo 7 do Real Decreto Legislativo 2/2004, de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais do artículo 8 do Real Decreto 939/2005, de 29 de xullo, que aproba o Regulamento Xeral de Recaudación. Segundo, a delegación axustarase as seguintes normas do procedimento sancionador. Eu, se queredes, lévolas, pero en definitiva son normas que son literatura que non creo que non importan. En definitiva, o que importa é facer un resumo máis ou menos do que se trata. Pues trátase de que nós estimamos, e así o comentamos, de que, bueno, os concellos teñen que funcionar, primeiro de boa voluntade, todo o mundo ten que cumprir ca normativa, porque senón sería un caos. Pero, bueno, muitas veces hai xente que o incumpre, non? E o Concello de Viana do Bolo, hasta ahora, teño que decir que tamén hasta ahora, despois de muitísimos anos, nunca arbitrou unha fórmula para poder sancionar a xente
e exigirlle o seu cobro, porque se podía sancionar a xente non pagaba e non se executaban esos cobros, o cual entraba nunha dinámica ao Concello que era perniciosa, porque se tú sancionas e non pagas sabendo que non lle vai pasar nada, o que consigues é que a ciudadanos se rían de ti. Por tanto, se pretendemos que un Concello funcione, hai que sacar unhas normas. Pedir, por favor, a xente que as cumpran e a aquelas persoas que as incumplan, pois, aplicar un réxime sancionador. Ten que ser un réxime sancionador efectivo. Primeiro, que se poda sancionar, e logo que a persona pague, e se non pague, que se lle pode ejecutar ese cobro. En definitiva, trátase deso. É un acordo que hai dos concellos, e que podo nomearlos algún, que daqui cerca, que teñen o feito, delegar neles. Por qué? Porque nós non temos tampouco medios suficientes para poder sancionar a xente, non temos os municipais suficientes, e entonces non poden ir sancionando a xente porque non teñen tempo de facelo. Entonces, o que facemos é delegarles. Este é, en resumen, a filosofía do que pretendemos facer. O que non pretendemos é non sancionar a nadie, por suposto, pero pretendemos de que aquelas persoas que reiterativamente incumplen as obrigacións, tú sacas unha norma e hai que cumplida, de boa voluntade, pero se non, queremos que a xente a cumpla, porque a mellor uns poucos están permitindo que se moleste a moitos. Entón, esa é a nosa opinión. Entón, isto é o que traemos aquí, votar ese acordo, se é que están os grupos políticos de acordo. Entón, se non hai nada máis que explicar, dou a palabra aos grupos políticos. Bueno, pero o que estou entendendo é que a Diputación, a Delegación de Facultades, para que cobre as multas, claro, non como explica. Non para sancionar. Non para sancionar, lógicamente. Sancionamos nos nosos medios. Claro, lógicamente, xa o sei, claro. Estamos falando de ejecución. Ali le hecho un No, progreso, porque quede claro, que queda claro, pero bueno. Trátase de delegar, non quero dicir claro. Delegar xa, o sea, sí, pero me parece cando falabas que, bueno, porque cumplir as ordenanzas, realmente as ordenanzas municipais de circulación, quen pode sancionar poden ser os municipais e tamén pode sancionar a Guardia Civil. Correcto. E isto trátase, bueno, de a recaudación. Correcto. Entendín que explicar de outra maneira. No, sí, é así. Nos vamos a votar. Se non me expliquei ben é así, sí. Sí, nos vamos a votar a favor. Partido... Nada que decir. Vale. Pois nada, esa é a filosofía. Esta é a primeira delegación que facemos é do cobro. O que pretendemos agora traer no próximo pleno é a facultad de delegar na Guardia Civil para que poda sancionar. Porque se non temos xente para poder sancionar, primeiro habilitamos o cobro e logo faremos no seguinte pleno a delegación na Guardia Civil para que poda sancionar aquelas persoas que incumplamos, que esperemos que nada. E esperemos que, ao mellor, con 2 ou 3 sancións non haya que facer nada máis. Seguramente que sea así, porque a xente de Viana é xente civilizada, somos todos civilizados e seguro que isto vai a funcionar perfectamente ben. Entón, bueno, pues procedemos a votación, se vos parece. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Siguiente punto do día. Proposta de acordo, delegación de facultades e competencias. Volvemos a facer o resumo. O alcaldía o que suscribe leva ao pleno municipal o seguinte proposta de acordo. Primeiro, delegar na Diputación Provincial de Ourense de acordo co disposto na normativa mencionada, as seguintes facultades deste Concello ten atribuídas: recaudación en vía ejecutiva dos gastos derivados da execución forzosas dos artículos 99 e 100 da Lei 39/2015 de 1 de outubro do procedimento administrativo común das administracións públicas respecto ao totalidade das multas que deriven dun incumprimento de distinta normativa municipal vigente en cada momento. A delegación abarcará situacións pendentes dos últimos 4 anos e anteriores non prescritas co alcance, contido, condicións e vixencia que estableceron no presente acordo. Segundo, en virtude da delegación conferida, será competencia da Diputación Provincial de Ourense a recaudación executiva, así como a revisión dos actos dilatados como consecuencia da delegación e comprenderá, entre outras, as seguintes funcións: ditar a providencia de constringimento e dilixencia de embargo, resolución dos recursos que se interpoñan contra as actuacións realizadas en executiva, actuacións para asistencia, información e contribuinte referidas aos anteriores materias, tramitación das solicitudes de aprazamento e fraccionamento. Terceiro, a xestión realizada por a Diputación de Ourense comprenderá exclusivamente a regulación executiva das multas coercitivas impostas polo Concello como consecuencia do incumprimento por parte do suxeito obrigado da obriga imposta, correspondendo ao Concello a tramitación do expediente administrativo ata a imposición da multa, debendo remitir copia do mesmo a Diputación de Ourense ao fin de asumir a tramitación conducente a solidariedade. Cuarto, a conformidade, isto volvo outra vez ao mismo, que son unha serie de literatura, que é o máis importante é o que vos acabo de ler. Isto é simplemente facer na delegación daqueles acordos que se tomen na Diputación, no Concello de sancionar a expedientes administrativos que non se cobraban,
e delegar tamén na Diputación o cobro de sus expedientes. Unha aclaración que nos pode dar? 4 anos era o tempo, me parece. No, dice, claro, as que estaban, as que xa caducan 4 anos xa nada, as que poden recaudarse. É dicir, aquí habrá xente que teña débeda expediente do Concello de Viana do Bolo por incumprimentos e non os trataremos de cobrarles. Delegación que tiña un tempo, no expediente un tempo tiña 4 anos, o sea que... Bueno, sí, bueno, sí, o tempo sí, a delegación son por 4 anos, por 4 anos, que son renovables tácitamente por outros 4, e que se poden suprimir, o sea, un preo acordo en cualquier momento a petición de algún deles. En principio 4 anos. Pero son 4 anos e prorrogables por outros 4 tácitamente. Vale. Procedemos a votación, perdón. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno, pues entón xa pasamos a outros puntos do día que son as mocións. Hai unha moción do grupo de BNG, procedentes a lectura, sí. A moción de apoio a reivindicacións do sector agrogandeiro galego. Traemos a seguinte moción o grupo municipal do BNG. Presenta após o debate, se procede posterior a aprobación a moción. A exposición de motivos. Dende o día 29 de decembro de 2025, o sector agrogandeiro galego está a mobilizarse na demanda de reivindicacións xustas e, sobre todo, a favor da pervivencia do noso medio rural. As súas xustas reivindicacións basanse no seguinte: rexeitamento do acordo UE-Mercosur, oposición á proposta de marco financiero plurianual da Unión Europea e a reforma da PAC no período 2028-2034. Reforma da Lei da Cadea Alimentaria, garantía de precios xustos. Simplificación e desburocratización dos servizos públicos e das tramitacións das axudas da PAC. Garantías sanitarias contra enfermedades gandeiras. Eje sobre todo a DNG, a dermatose nodular contagiosa. O pasado 6 de decembre de 2024 asinábase o acordo entre Mercosur e a Unión Europea. Tal e como tiña denunciado a BNG, este acordo está a causar unha fonda preocupación no sector agrogandeiro galego polas graves repercusións que van a ter a entrada de produtos agrarios procedentes de América do Sul, especialmente no sector avícola e no sector da carne de vacún. O acordo permitirá a entrada dun enorme volumen de produtos procedentes do outro lado do Atlántico para abastecer o noso mercado e, deste xeito, favorecerá o monocultivo e a especialización agraria de grandes extensións para o seu posterior traslado a miles de kilómetros. Trátase de prácticas completamente contrarias á descarbonización e á recuperación da biodiversidade natural e á soberanía alimentaria e ao consumo de produtos de proximidade. Compre tamén destacar que os cultivos e a cría de gando se realizan en condicións moi diferentes, xa que se permiten prácticas uso de praguicidas, antibióticos, pensos que non cumpren os mismos estándares que a Unión Europea e cuxos controis en orixe non son equivalentes. A isto hai que engadir que en moitos casos as condicións laborais da man de obra empregada non garanten salarios nin condicións dignas. Segundo as cifras publicadas, este acordo supera a entrada anual de 99.000 toneladas de carne de vacún, 180.000 de aves e 45 de mel, procedentes de Mercosur sin arancéis. En Galicia prodúcense anualmente 95.600 toneladas de carne de vacún, das cuales 23 están amparadas pola indicación xeográfica protexida de terneira galega, así como 215.000 toneladas de aves e 2.700 de mel. Si comparamos este datos coa produción galega, observamos que este acordo supón a entrada na UE dun volumen de carne de vacún similar á produción anual de Galicia, e o que é máis grave, sin cumprir ningún dos requisitos exixibles á gandeiría galega. No caso do mel, supón casi o doble de produción total do Estado español, que se sitúa nunhas 27.400 toneladas anuais. No ano 2023 entrou en funcionamento a PAC para o novo período, coñecida como a PEPAC 2023-27. Neste ano, no ano 25, xa se comeza a falar do novo período, en principio que será do 2028-2034. A proposta inicial que se está a debater prevé un recorte de máis dun 22% dos fondos destinados á política agraria común para destinalos á industria de guerra. Parece que a presidenta da Comisión Europea, Ursula von der Leyen, prefire as armas aos alimentos, os tanques, as labregas e os labregos.
Se xa a PAC nos últimos anos foi negativa para Galicia, é doado imaginar o que significará con recorte brutal deste calibre. Esta reducción do orzamento comunitario para o sector agrario suporía unha baixa de máis de 84.000 millóns de euros, o que, sin dúbida, traería consigo graves consecuencias para o agro, afectando de xeito moi significativo a Galiza. Para o BNG, esta proposta é totalmente inaceptável, polo que demandamos a súa retirada, que se teña en conta como punto de partida a resolución aprobada no Parlamento Europeo a favor dun incremento dos fondos destinados a PAC. Dende o BNG demandamos que este incremento leve consigo unha distribución que teña en conta fundamentalmente as pequenas explotacións familiares, a permanencia no territorio, a loita contra o despoboamento, a remuda xeneracional e, por suposto, unha mellor ampliación dos servicios públicos e un desenvolvemento rural productivo e respetuoso co medio ambiente. A recente chegada ao estado da dermatose nodular contagiosa sitúa o noso país nunha situación de algo risco para a gandería tanto de leite como de carne, que ven de enfrontarse a enfermidades emerxentes que provocan grandes perdas nas explotacións, como a lingua azul. Coa detención dun gromo en Cataluña e a vista de evolución de enfermidade nos últimos meses, compróbase que toda a prevención é pouca para unha patoloxía vírica cunha grande capacidade de contagio, tanto entre animais como a través de vectores como moscas, tábanos ou carrachas. Trátase dunha enfermidade unha mortalidade non supera o 10%, máis cunha morbilidade que pode acadar o 45%. Tendo en conta que se trata dunha enfermidade de categoría A segundo a Unión Europea, cuyas medidas se encamiñan a cara a súa erradicación, débese priorizar a prevención e a detención precoz, elementos críticos para reducir o impacto no caso dunha eventual entrada da dermatose nodular en Galicia. Non é de menor importancia lembrar as medidas de control nas explotacións afectadas, que inclúen a inmovilización e o baleiro sanitario, a eliminación dos animais sacrificados e dos produtos susceptibles de transmitir o virus, coas importantes perdas económicas que suporía para a gandeiría galega. Compre lembrar que o sector gandeiro move anualmente millóns de euros no noso país, cunha facturación alrededor dos 3.000 millóns de euros, tanto do gando de leite como no de carne. É, por tanto, vital que tanto o Goberno galego como o Goberno do Estado actúen con determinación, dado que existe unha amenaza real de chegada de enfermedade, adoptando con urxencia medidas para evitar o contagio da DNC e para paliar os seus posibles efectos, no caso de que se produza. Por outra banda, a Lei de Cadea Alimentaria, lonxe de servir para regular os prezos a través dun sistema de contratación e dun proceso de negociación colectiva, está a demostrarse insuficiente, xa que permite que a agroindustria impoña os seus precios e condicións. Galiza debe contar con un modelo propio de fixación de precios e garantías de cobro. Este modelo se asistiu no período 2006-2009 a través dos contratos homologados. Esta fórmula debe ser incorporada a citada lei, establecendo un marco galego de negociación de precios, xa que o modelo productivo do noso país non ten nada que ver con outras zonas do Estado. A distintas normativas publicadas veñen engadir novas obrigas burocráticas, as que deben facer fronte as persoas titulares de explotacións agropecuarias, que xunto coa legislación que desenvolve a aplicación da PAC no Estado español po período 23-27 faen a vida máis difícil a quen ten actividade agropecuaria como principal medio de vida, a gandeiros e gandeiras. Máis obrigas e máis custos. A simplificación administrativa debe ser un obxectivo prioritario para facilitar a xestión das explotacións gandeiras, sin renunciar á seguridade alimentaria. As persoas que se están a mobilizar, isto ven pola as recientes tractoradas que hubo contra a PAC, na defensa do sector agrario non precisan mans polo lombo, nin falsas promesas, precisan accións políticas decididas. É hora dun cambio nas políticas agrarias e da posta en marcha de medidas para reverter a actual tendencia de desmantelamento de sectores productivos galegos, especialmente na provincia de Ourense. Por todo exposto, o Grupo Municipal do BNG do Concello de Viana do Bolo presenta para a súa aprobación polo Pleno da Corporación esta moción, propoñendo a adopción dos seguintes acordos.
instar a Xunta de Galicia e o Goberno de Estado a oporse ao acordo Mercosur polas graves repercusións que terá no sector agrogandeiro galego e transmitir esta posición ao Congreso dos Deputados, ao Parlamento Europeo e á Comisión Europea. Rexeitar de forma clara e rotunda a proposta da Presidencia da Comisión Europea de recortar máis do 22% os fondos destinados á política agraria común para o período 2028-2034. Exixir para o novo período da PAC unha mellora do financiamento destinado a Galicia. Establecer por parte da Xunta de xeito inminente a vacinación gratuita contra a dermatose nodular contagiosa, a realizar por personal propio da Consellería. Establecer medidas adicionais por parte da Consellería para previr a entrada en Galicia da DNC. Exixir da Xunta de Galicia que as indemnizacións por animal nos casos de baleiro sanitario estean actualizadas segundo o precio real do mercado do gando. Modificar e simplificar as normativas de aplicación da PAC en Galicia, tendo en conta a nosa especificidade, evitando criterios diverxentes entre consellerías. No Comité de Seguimento establece unha mesa de traballo específica para combater a burocratización da tramitación das axudas, permitindo a simplificación dos procedimentos administrativos e a unificación de criterios. Promover unha lei da reforma da lei de cadea alimentar con indexación e referencias a marxes comerciais non abusivas, mellorando o coñecemento dos custos de produción mediante estudos específicos e implantación dunha rede de explotacións que permita obter datos reais das distintas orientacións productivas. Bueno, pues trátase, como acabo de ler, unha moción para defender o sector agrogandeiro galego, a provincia de Ourense, pois contra o acordo do Mercosur, contra a reforma da PAC, intentar que a dermatose, a enfermedade esta, dermatose nodular contagiosa non entre, e se entra, pagar precios justos, e simplificar os servicios públicos e a tramitación das axudas da PAC. É o que, en definitiva, que estamos dicindo. Instar a Xunta de Galicia e ao Goberno da Nación. Estou de acordo en que os gandeiros cada vez hai máis baixas, que hai que apoiar os gandeiros, tanto de leite como de carne, aos agricultores, e ir en contra do Mercosur. Estou de acordo, pero claro, vamos a ver, se aquí estamos dicindo de ir en contra do Mercosur co goberno central, que fica metido o Mercosur, e o BNG deulle apoio total. O seu escaño deulle ao Partido Socialista para que goberne e para que faga o que queira. Que non se queixen aquí, que se queixen en Madrid, a quen lle deron o seu escaño. Que onde hai que queixarse, que eu estou de acordo, que hai que, para todas as enfermedades que lle ven, para que non haxa baixas, que as subvencións, a PAC, cuanto máis mellor. Pero o goberno central é que meteu ahora mismo o Mercosur. Entón, se fica meteu o Mercosur, rompamos esos pactos que ten co goberno central e entonces, pois, lucharemos por Galicia. Eso non a Xunta. Vamos a ver, non se lle deu un apoio a Mercosur. Non vou a discutir cuestións de política nacional aquí, porque non ven... Algo máis que decir? Pero, bueno, vamos a ver. Ahora intervémonos, Que non? tontería. Vamos a ver, eu o que quero manifestar é o seguinte, que na vida nada é blanco ni é nada negro. Na vida hai que matizar e explicarlle a xente moitas cousas. Eu sei que isto pode ser moi contraproducente, pero tamén hai argumentos que a xente a mellor non coñece e que sería bon que coñecera, porque empezamos a falar de números e de argumentos. Eu tiña que decir o seguinte, que os partidos políticos que votaron na Unión Europea, foi a Unión Europea que aprobou entrar no Mercosur, é o mercado máis importante do mundo, é un mercado que pode generar muchísima riqueza e moitas ventas a todos o sector, tanto gandeiro como agroalimentario, como de cualquier sector en España. Ese é o argumento que teño que decir. E despois a xente ten que saber, despois falaremos de votacións. Estou dicindo, explicando a xente, porque a xente ten que coñecer todas as versións. Nos sectores do ámbito agroalimentario, entendemos que hai unha preocupación, pero dentro do Mercosur, do que se aprobou co Mercosur, hai cláusulas, e unha dice que ponse un límite estricto das importación de produtos sensibles como a carne de vacún con un máximo do 1,5%, as aves de corral con un límite de 1,3% e a carne de porcino con un 0,1%. É dicir, o libre mercado tamén controla o que pode entrar. Estas son as cantidades que poden entrar. Permite actuar de inmediato ante cualquier risco con perxuicio para os produtores
Se os precios caen máis dun 5%, se suprime automáticamente a importación e a exportación. Crees un fondo de protección reforzado para apoiar os produtores en situacións de crisis excepcional. Garante, se fose necesario, un acceso anticipado de ata 45.000 millóns de euros nos próximos orzamentos da PAC, que se suman aos 6.300 millóns de euros en apoio financiero para facer fronte a posibles perturbacións nos mercados agrarios. Ponse freo á competencia desleal do produto do Mercosur, que limitan os europeos mediante a protección de 749 indicacións xeográficas, entre elas a denominación galega do Ribeiro, Rías Baixas, Monterrey, Valdeora, Ribeira Sacra. Todo isto complementase con medidas específicas en materia de plaguicidas, benestar animal e control sanitario. Digo o que está aquí no documento, no memorándum. Logo, lógicamente, podase aplicar ou non. Iso é outro tema que podemos entrar ou non. Eu digo o memorándum, é dicir, o acordo do Mercosur, que ten que conocer todo o mundo. Non se flexibiliza ninguna norma de seguridade alimentaria. Ningún produto que non cumpla os estándares ambientais, sanitarios ou fitosanitarios da UE non poderá entrar legalmente no mercado europeo. Os países do Mercosur poden producir para os seus mercados internos segundo as súas normas, pero todo produto destinado á exportación cara á Unión Europea debe cumprir exactamente a legislación europea e someterse a control verificables en origen e fronteira. É dicir, que o sector, o risco que pode sentir o sector alimentario que nos poden traer carne de vacuno alimentada con hormonas, etc., ten un control sanitario. Por tanto, está intervenido. Volvo a repetir, o memorándum firmado. Logo hai que aplicarlo. Como todas as normas, podense aplicar ou non se poden aplicar. Situación actual do acordo. Bueno, logo tamén quero decir o seguinte, que contra a desinformación non vai entrar nada prohibido en Europa. Todas as importacións van a estar controladas. Non vai entrar carne sen límite. O acordo establece un tope de 1,5. Ademais, existe caso de salvaguarda, xa dicen antes. O que dicíandes antes das ventas, da cantidad dos importes. A ver, digos como estaba o tema. Si que había 190 tantos mil millóns que se exportaban. No, entrará anualmente 99.000 toneladas de carne. Pero que antes entraban 100 e pico mil. 180.000. Claro, co cual se limita, é dicir, o que entraba aquí de importación limítase. Por tanto, volvo a repetir, eu non estou entrando no debate de que se é bon ou malo o Mercosur. Estou dicindo que a información da xente ten que ter de ambas partes. Se eu dou unha información sesgada, non pode valer a outra. Se damos toda a información, a xente limita seus juicios, equivocados ou non. Entonces, eu digo cual é o memorándum firmado, que despois non se aplicará, que non fagan caso, é posible, pero que sí que sirven unas normas. Como existen normas sanitarias en España, é seguro que se incumplen moitas. E hai sancionados, régimen sancionador. Eso foi o que se firmou como memorándum. Dito de outra maneira, empezamos a misturar cousas, porque estamos falando do informe de Mercosur, isto é, Mercosur, o problema de Mercosur, e depois empezamos a falar de un problema de dermatosis, que eso ya existía e que vai existir igual. Empezamos a falar tamén dos temas da PAC. Esos problemas son, independientemente desto, estamos misturando moitas cousas. Bueno, depois hecho da palabra, Graciela. Entón, estou explicando cuáles son os argumentos que existen para este mercado, porque porlle portas ao mar é imposible. Este é o mercado máis alto, máis grande que existe no mundo. Se entras nos mercados, tens que entrar. Se non entras, estás restringindo vendas ao exterior e é universal o mercado. Existen feito contratos dese tipo con Japón, ca India, etc. Entonces, o que teñen que ser é que estas salvaguardas que se formalizaron no memorándum, que se cumplan. Se se cumplen non vai haber problema. Evidentemente, se non se cumplen pode haber problemas. Pero entendemos que cualquier norma ten que haber medios coercitivos para que se cumplan. Por tanto, esa é a nosa situación. Segundo, o Grupo Socialista non votaría a favor. Neste caso, como empezamos a misturar unha serie de cousas nas que estamos de acordo, exixir un mellor PAC, evidentemente. Establecer parte da Xunta de Galicia de xeito inminente vacinacións gratuitas, por suposto. Exixir a Xunta de Galicia que indemnice por animal morto, por suposto. Se isto non entrara, non votaríamos a favor. Pero entrando todo isto, quedan dúas solucións. Unha que plantearía o Partido Socialista é que para votar a favor se retiraran algúns destes puntos, o cual seguramente o BNG non estaría disposto, ou ter que votar a favor. Entón, é unha acción que vamos nos a aplicar. E como estamos de acordo con que o Mercosur está creando un clima de preocupación no sector gandeiro, que volvo a insistir, que poden quedar tranquilos con este argumentario si se cumple, pois nos votaremos a favor. Pero que se saiba todo o que hai. A información que ten que fluir ao cidadano ten que ser completa, para que ele teña métodos para poder valorar
e poder tomar por sí mismo un juicio, non que nos o conduzcamos a un sitio a outro. Quería dicirche que, bueno, é unha moción da reivindicación do sector agrogandeiro. Mezclase todo porque todo lle afecta ao sector agrogandeiro. Mezclase, non é que se mezcle, é que son varios puntos. Hai varios puntos que pensamos que están afectando ao sector agrogandeiro galego, e son varios, o acordo con Mercosur, o tema da política da PAC, a reforma da lei da cadea alimentaria, esta enfermedad, a dermatose nodular. Entonces, non é que mezclemos, é que a moción é a reivindicacións do sector agrogandeiro galego, o que está a xente gandeira e tal, ou que está transmitindo o noso partido, como tú ben dices. Claro. Todo o mundo ten que ser, Claro, pero por eso está eu trato de decir cuál é o o problema de Mercosur. malestar, porque realmente aquí temos unha forma de, é moi específico. Galicia, o sector agrogandeiro vívese deste aquí, non é como outros sitios. Entonces, pois nós por eso pedimos eso. Non é que mezclemos, é que os 5 cousas pensamos que benefician. Eu que explico é cuál é o problema de Mercosur. Porque se centramos todos os tiros en Mercosur, hai que coñecer a realidade. O resto de cousas, por suposto que sí. En Europa ahora mismo está, tampouco se aprobou. No, estás confundida. En Europa, perdona, estás confundida, Está Graciela, nos vou explicar. tribunales, sí. Vou explicar. Está En Europa, o Parlamento Europeo acordou elevar aos tribunales. Sí. Perdona un momentiño. Sí, Pero os tribunales. a Comisión Europea ten potestade para que, mentre non se pronuncien os tribunais, ponla en vigor. E aprobaron pola en vigor. E está Por tanto, en vigor, está en vigor. Xa están Co voto a favor do pero PP en dicir, Europa. dicir que non se preocupen Está en económicamente vigor. En é Europa, un absurdo, porque dicir que non se preocupen que non vai afectar económicamente, iso non é certo. Falamos de datos, sabes que en Galicia, concretamente en Viana, pues hai moita xente apicultores, por exemplo. Sabes que en Galicia prodúcese 2.000 toneladas ou 2.700 toneladas de mel. Si van a entrar 45.000 toneladas de Mercosur, como non lle vai a afectar? O sea, iso é contarnos un conto. Pero estou dicindo que están limitadas a un 0%. A 45.000 toneladas. Pero tamén, pero cualquier ciudadano español vai poder exportar esos países. Son Sí, pero non. 400 millóns de ciudadanos que consumen. Bueno, Sí, pero Bueno, igual. Eu xa expliquei a razón do Mercosur. Eu digo que hai puntos en que estamos de acordo, outros que non. O Mercosur é matizable, o resto estamos de acordo, entonces nos vamos a votar a favor. Entonces, podemos algo máis para decir, vamos a votación. Vale. Peña, votación, a favor ou a favor? Votos en contra? Abstencións? Estamos a outra moción que presenta un grupo socialista. O Grupo Municipal dos Socialistas de Viana do Bolo, de acordo ao amparo do previsto do Regulamento de Organización do Funcionamento de Réxime Xurídico das Entidades Locais, desexa someter a consideración do Pleno a seguinte moción. O pasado 20 de xaneiro de 2026, a Consellería de Política Social e Igualdade da Xunta de Galicia e Federación Galega de Municipios e Provincias, FEGAM, pecharon un acordo para aumentar o financiamento do Servicio de Axuda no Fogar, SAF. En virtude deste acordo, a achega autonómica ao servicio incrementarase de forma progresiva pasando dos 12 euros por hora actuais a 16 euros por hora no ano 2026, 17 euros por hora no 2027 e 18 euros por hora no 2028. Este acordo supón a primeira actualización co módulo autonómico deste ano 2020 e chega tras o ultimátum da FEGAM e son os concellos que están a asumir na práctica o 50% do custo deste servicio, cando por lei lles corresponde únicamente xestionado. A obriga de financialo recae nas administracións superiores, principalmente na Xunta de Galicia, que durante anos eludiu esta responsabilidade. O servicio de axuda ao fogar é un servicio esencial no sistema público de servicios sociais e un pilar fundamental para a atención ás persoas en situacións de dependencia e para a promoción da autonomía personal. Nunha comunidade como Galicia, caracterizada polo envellecemento da poboación, a dispersión territorial e a importancia do medio rural, o SAF resulta imprescindible para garantir a cohesión social e a permanencia da poboación do territorio. Deste ámbito municipal, en particular, o do Partido Socialista valora este acordo alcanzado entre a Xunta de Galicia e o FEGAM como un paso de mínimos, claramente insuficiente, xa que non resolve o problema estrutural da financiación do servicio de axuda no fogar, nin supón unha millora definitiva na crítica situación financiera a que enfronta os concellos para garantir un servicio digno.
Segundo os datos disponibles, o custo medio actual dunha hora do SAF en Galicia sitúase ao redor dos 22-23 euros, alcanzando en moitos casos cifras de 25 e 30 euros por hora, especialmente no medio rural e en concellos ca elevada dispersión poboacional. Incluso coa subida progresiva prevista hasta 18 euros por hora no 2028, a financiación pública continuará moi por debaixo do custo efectivo do servicio. Esta diferenza continúa obrigando os concellos a asumir con recursos propios unha parte relevante do custo do servicio, ás veces hasta o 30% dos seus orzamentos, a pesar de que non lle corresponde financialo, o que pon en risco a sustentabilidade do sistema e limita a capacidade dos concellos para atender novas demandas. Por iso, este acordo debe entenderse como un pacto de mínimos e como un primeiro punto de partida, pero en ningún caso como unha solución satisfactoria nin definitiva. Ningún alcalde ou alcaldesa socialista entende este acordo como satisfactorio, nin poderá considerado mentras o marco de financiación do servicio siga sendo claramente insuficiente e non garanta nin a sustentabilidade do sistema nin a correcta atención ás persoas dependentes. A responsabilidade de garantir o 100% da financiación do servicio de axuda no fogar corresponde á Xunta de Galicia, que debe seguir avanzando na mellora dos módulos de financiación e reforzar a cooperación institucional, incluída a negociación co Goberno de España para asegurar un modelo xusto, suficiente e estable. A posibilidade de abrir unha fronte xudicial sobre o asunto está en riba da mesa. Rueda reivindica unha suposta débeda que tería a súa orixe nos gobernos presididos por Mariano Rajoy. Se o goberno galego está en disposición de reivindicar eses fondos, ten a súa lexitimidade para facelo. Pero os concellos tamén a teñen para exixir ao goberno autonómico que financie o que lle corresponde por competencias. Por todo iso, o Grupo Municipal Socialista de Viana do Bolo propón ao pleno a seguinte moción: proposta de acordos, valorar como un pacto de mínimos e como un primeiro punto de partida o acordo alcanzado entre a Xunta de Galicia e a FEGAN para a mellora progresiva da financiación do servicio de axuda no fogar, que establece unha chega de 16 euros no 2026, 17 euros por hora no 2027 e 18 euros por hora no 2028. Segundo, manifestar que, a pesar deste incremento, o marco actual de financiación do servicio de axuda no fogar resulta claramente insuficiente, ao situarse moi por debaixo do custo real do servicio, que actualmente oscila entre os 22 e os 30 euros por hora. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a garantir a financiación do 100% do custo real do servicio de axuda no fogar, evitando que os concellos teñan que asumir con fondos propios ningún gasto derivado da prestación deste servicio. Cuarto, instar a Xunta de Galicia a continuar a negociación coa FEGAN e a reforzar a colaboración co Goberno de España co obxectivo de establecer un modelo de financiamento xusto, suficiente e estable co sistema de atención á dependencia. E quinto, valorar a presentación de demandas xudiciais contra a Xunta de Galicia no caso de que non se dean novos pasos co obxectivo de exixir ao Goberno autonómico que asuma o financiamento que lle corresponde polas súas competencias. Pois, en resumen, unha moción a colación do que sacamos antes do SAF, pois no Concello de Viana o que lle supón isto é que este pastizal que ten que invertir no SAF deixa de invertir noutras cousas, cando é unha cousa que tiña que estar financiado directamente pola Xunta de Galicia. Entón, a proposta que facemos é esa, basicamente. Algo que decir o Grupo Partido Bueno, nós tamén consideramos que é claramente insuficiente. É unha risa, estamos completamente que tiña que, como vos dixestes, tanto a Xunta como o Estado, facerse cargo, non os concellos xestionarían, pero que foi como foi a lei, pero os fondos tiñan que vir da Xunta e do Estado. Tamén sabemos que, que a Xunta está a facer chantaxe porque obriga a firmar esa orden que se sube de 12 euros a 16, pero seguimos considerando que é un chantaxe da Xunta, que non acordo que é insuficiente e que non chega nada, e que os concellos non poden seguir mantendo ese gasto. Entonces vamos a votar a favor, é un acordo de mínimos, pero vamos a votar a favor. O Grupo Popular.
eu estou de acordo que a xente vulnerable que é que primeiro hai que atender, é que se gasta moito diñeiro, porque se con 12 euros se gastaba moito menos diñeiro do Concello, agora con 16 nunca houve unha subida tan grande, como agora de 4 euros por hora, 4 euros, o 26, o 27 un máis, e o 28 outro máis, que son 8 euros. E se estou de acordo en que se axuden, pero non sei que íbamos a hacer, porque igual que na 20 de xaneiro a reunión ca Xunta, Besteiro votou a favor para eso e o BNG votou en contra. Entonces, se contradicen xa por de arriba, pues xa nos vamos, porque o BNG votou en contra. Sí, este acordo con BNG non suscribe o BNG, porque pensa que Porque non claramente queren 4 nin 2. insuficiente, queren 20, están dicindo. A moción que acabamos, Sí que se votou, sí. A moción que acabamos de ler, Pero ahora mismo, como estamos os dicindo concellos, a Xunta, pois... que non este ben, que se empecen a por de acordo, pero evidentemente, si se ten que facer cargo do 100% da hora do SAF, que en algún concello equivale a 30 euros, están a pagar 18 euros, hai concellos que non poden permitirse pagar 14 euros por hora de cualquier usuario. Entonces, o que se intenta é que esta subida sea máis progresiva e que acabe pagando 100% do servicio que ten que facer, nada máis. É o único que explico con esta moción, que non estamos dicindo que aquí, repito, acabamos de ler que o principio de acordo non estamos en contra disso, pero hai que ir máis aló. Estou dicindo que estou de acordo que a xente vulnerable que hai que atendela e que o goberno central manda o dinheiro que teña que mandar e que a Xunta que manda o dinheiro que teña que mandar e que se faga cargo do 100%. Se eu hasta isto estou totalmente de acordo, pero se nos dan 4 euros ou 6 euros e o votamos en contra, como votou o BNG, pois non os vexo moi de acordo. Eso é o que quero dicir, nada máis. O BNG quere que asuma a Xunta todo o custe, xa o sabes, sí. Pero aquí vamos a votar a favor, porque tamén a Xunta está facendo un chantaxe e ten os concellos, sacou unha orden que ten que acollerse a subir a esta para que lle den os 16 euros por hora, que é un chantaxe aos concellos. E votamos a favor porque sabemos que se está sometiendo un chantaxe. Pero votamos en contra. Pero non porque estemos de acuerdo con que só logo se suba 16 euros. Claro, porque é unha subida insuficiente. Claro, é unha subida insuficiente. Bueno, procedemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno, pues pasamos ao último punto do orden do día. Dación de conta. Comunicación da modificación de topónimos no nomenclator da toponimia de Galicia. Entonces, isto trátase de que temos recibido unha comunicación, por fin, da modificación do topónimo de Pixeiros. Pixeiros, bueno, existe toda a vida o nome de Pixeiros, todos a xente que do povo, toda a xente que desta zona sabe que era Pixeiros. Non sei por qué, fallanos, cambiaron a nomenclatura e puxeronlle Pexeiros. O Grupo Socialista no ano 2013 presentou unha moción de censura, unha moción dicindo, reivindicando a instancia de Juan Antonio Pinza, que é un hombre, un estudioso, un antropólogo, que empezou a demostrarnos con papeles e con argumentos de que por que tiña que ser Pixeiros e non Pexeiros. Ese argumentario que nos facilitou, nos presentamos a nosa moción, elevouse a Xunta de Galicia e desde entón, desde o ano 2013, nada máis habíamos sabido. Nos, como chegamos ao goberno, volvemos a insistir sobre o tema e ao final depostáronos dicindo que aceptaban a modificación de Pexeiros para Pixeiros. Habrá xente que lle parece que non teña importancia ninguna, pero a xente dun pobo entende que o seu pobo é o máis importante que existe e o seu pobo ten un nome e que alguén yo mude, yo cambie sin argumentos suficientes e sin contar con eles non lle gusta a naide. Viana do Bolo é Viana do Bolo, nadie ten por que decir que é Viana del Bollo ni outra cosa parecida. Entonces, bueno, pues hemos conseguido que se pasara a Pixeiros en vez de Pexeiros. O povo sábeo, están encantados porque era unha iniciativa que todo o mundo estaba reivindicando e agora só nos resta pois falar que a Xunta de Galicia con estradas para ver se modifica os letreiros que hai aí, que é onde poña, pero de momento, a partir de agora, eu, para que vos conto unha anécdota, vamos a permitir, unha persoa foi a renovar o seu carné de identidade e preguntou a policía de onde era, e dixo de Pixeiros, lugar de domicilio, Pixeiros. Entón a policía mirou e dice, no, Pixeiros non existe, é usted Pexeiros. Entón, pois mire, vos sabe que lle digo? Non me poña Pixeiros ni Pexeiros, poñame Viana do Bolo. Iso significa de que lle doeu moitísimo que o seu povo cambiara. Entón, como é un sentimento que non significa isto, non é valuable en diñeiro, pero é un sentimento de que a xente ten. Entón, bueno, pois, eu doi a importancia que lle dan eles. Entón, bueno, pues, temos que comunicar ao pleno que isto foi aprobado e que é Pixeiros. E nada máis, con isto rematamos, que ahora entramos no capítulo de rogos e preguntas.
Bueno, pois, doy a palabra Nós non temos... a Mineral. Nin rogo, nin preguntas. Ni rogo. O Grupo Motivo Eu Popular. teño unha pregunta. Os pablos de arriba que suben de Humoso para arriba e os de Paradela para arriba, é dicir, por un lado está a Ponte de Humoso cortada, que igual é patrimonio, igual non se pode trabalhar tan fácil, que eu sei que igual hai que pedir papeles da Confederación e demais, e polo outro lado ali debaixo de Rubiais está a carretera que se pasa malamente nun trozo, pero bueno, vai se pasando, que esperamos a que caiga para deixar os pueblos incomunicados ou hai unha obra de emergencia podela facer? Resposto ya eso. Mire, a mí gusta que me faga esta pregunta. Voy a decir por qué. Porque a de Humoso, unha famosa ponte de Humoso, un lugar que é unha preciosidade de lugar, preciosidade, cunha ponte maravillosa do siglo XVIII, parece que data, preciosa. E teño que volver a dicir que a negligencia dos que se gobernan por moitas veces ocurren estas cousas. Porque resulta que aí continuamente, porque isto non se derrumba nun ano, isto aí continuamente a auga fluía contra os pilares desa ponte. Nadie o advertiu, a pesar de que aquí, neste Concello, cando gobernaba o Partido Popular, veciños viñeron aquí a presentar queixas advertindo o que estaba pasando. A auga ven pola beira toda e vai polo prado que lle chaman que explota o Gonzalo e vai contra o pilar. Había que desviala pola cuneta hacia outro lado que fora directamente ao río. Eu digo que me contan os veciños do Humoso que viñeron a falar con nosotros. Viñeron a falar e dixeron, oye, que hai un problema ca ponte do Humoso. Ai, sí, pois mira, non sabía, sí, hai un problema, pero xa sabía o Concello, digo eu non, sabía o Concello anterior. Entón fomos a averiguarlo. Que fixo este Concello? Os demais non sei o que fixeron. Nos, cando nos comunicaron, collemos un ingeniero e fomos ao ponte, abaixo. Baixaron ao ponte, miraron, primeiro era arriba, que estaba mal, o terreo, iba a ser arranxado aquilo, había un proxecto para deixarlo de arriba. Pero alguén nos dixo, cuidado que o problema non é de arriba, o problema é de abaixo. Entonces baixaron, concretamente Isallo, o ingeniero, estuveron ali nos pilares vendo. E efectivamente, Ponte de Humoso cedeu unha cantidad de centímetros determinada e amenaza con que se derrumbe. Isto é procesos durante moitos anos que se hubieran corregido no seu momento non hubieran pasado. Entonces, que hemos feito nós? Pedir un proxecto que non acaban de presentar. Que fixemos nós con ese proxecto? Pedir audiencia na Xunta de Galicia, na Deputación, na Confederación, levar ese proxecto e dicirlle que este proxecto ten unha envergadura tal que é inasumible polas arcas municipais. E, por tanto, que solicitamos das administracións que son competentes, porque un concello depende das resto das administracións, que nos boten unha mão con achegas para poder solucionar o problema do Humoso, para non deixar que se derrumbe o ponte do Humoso. En eso estamos. Ao mesmo tempo, este proxecto era un proxecto carísimo, hemos solicitado outro proxecto de emerxencia, donde con un coste moito menor podamos acometer unha reparación momentánea que permita reabrir a ponte, mentras non se consigue que ese proxecto se leve a término. Esa é a situación actual. Estamos en isto, en ir a falar co cliente da Diputación, que a Xunta con Confederación, con ese proxectos, pero estamos esperando o segundo proxecto, para levar os dous. Outros se lle mandamos, xa teñen información e soliciten audiencia. E no segundo, vamos a levarlo en mano e dicirle, mire, se ustedes non poden acometer este, por favor, acometan este. Sei que é perentorio e de unha maneira momentánea que nos permita abrir a ponte, porque senón non podemos abrirla. Esa é a situación. Da carretera que me dice vostede que se caiu, que se derrumbou ali, evidentemente. Eso non se produce por un día. A carretera resulta que acaban de arreglar, nada, acaban de entregarlo. E alguén colleu, cando firmaron o contrato, dixeron, bueno, pois no momento que se remate a obra, a estrada pasa a competencia do Concello de Viana. Eso é o que dicía. Entendo que a mellor era bon haber posto. Hombre, despois de que remate a obra, vamos a establecer un prazo dun ano, 2 anos, para ver como queda esa obra, e unha vez que a obra se responda que está perfectamente ben, asumímola. Non foi o caso. Por tanto, isto se produxo porque a mellor hai unha deficiencia, a min contaronme, os que saben, nos contaronnos, perdón, a deficiencia de que parece ser que aquí na cuneta de arriba, que as augas verden hacia baixo, foron penetrando polo firme hacia baixo, e foi tratando de derrubar. Solución, porque aquí estamos falando de qual é o problema e a solución. Este equipo de goberno que fixo? Colleu, dirixiuse á Deputación, dixémoslle que esta estrada evidentemente non era nosa, pero que se acababa de rematar. A estrada xa pasou o período de garantía, non sei a garantía, porque a Diputación era quen tiña a garantía, tiña o control, finalice a obra, punto. Que temos que facer agora? Non supoño que reclamar a empresa vai ser difícil, por menos non podemos. Pero sí que pedimos á Diputación audiencia. Quen me contestou a Diputación? Quen nos contestou a Diputación? Mándonos un escrito dicindo que habían escutado a nuestra demanda, eu pedixe un proxecto e dixo que non podía facer proxecto, que a Diputación solamente podía facer memoria nestos casos, que nos iban a elaborar a memoria, e designou a 2 ingenieros.
Eu falei con estes ingenieros e quedaron que nesta semana veñen para acompañarnos ali á obra, elaborar esa memoria e unha vez que sepamos que hai que facer e qual é o coste, volver a ir á Xunta de Galicia e ao Goberno Central a pedir que nos axuden, que fagamos achegas para poder arranxalo. Esa é a situación. Nos podemos facer algo mentras, o que estamos facendo, mobilizándonos con as administracións. Neso estou de acordo que nos cando se fixa a carretera, sabes, temos un problema con a carretera, que unha empresa deu de quiebra, que houve que licitar, e que casi foi, como digo eu, unha eternidade para terminar esa carretera. E a que tiña competencias era a Diputación, e a Diputación foi a que deu a garantía, non a deu o Goberno, non estaba nin moito menos. Eles, se tiña máis garantía ou menos, non elixeran cando se acabara, e a carretera pasaba ao Concello. Xa dixen eu que foi a Diputación. E non sei, non temos nin cortamos nin planchamos. Eu que digo que si que había que a xente pregunta que se vai facer, pois o que leva tempo aí, digo, non sei, dicir que esperáis a que caiga de todo para poder arreglar. Digo, non Pois a sei. xente cando me pregunta... Digo, preguntarei. Sí, non, que me parece... A mí, por favor, faltaría máis, pero a mí, por eso me agradezco que me faga esa pregunta, porque hai xente que me pregunta, digo, qual é a situación. Por desgracia é unha situación moi grave. Moi grave. Entonces, como é unha situación que nos desborda como administración, o que non facemos é quedarnos quietos. E de feito, eu creo que en cuanto nos dixeron, aos 3 días estábamos co enxeñero. E o enxeñero a semana facilitounos un proxecto. E a cabo de 4 días tiña no seu poder o presidente da Diputación, o presidente da Xunta de Galicia, perdón, Consellería de Infraestructura da Xunta de Galicia e a Confederación Hidrográfica. E a partir de aí que non se preocupe que eu vou a deixar que vou aburrirlos, porque eu vou estar todos os días arriba deles. Eso por suposto. Outra preguntiña, cando nos anunciaron o mal tempo que veu a neve, e nos estaban dicindo o mal tempo que veu da neve, creo que aí fallamos moito, bueno, fallaste neste caso vos, que Vergen estabais deixando os pueblos como Cepedelo e moitos medios incomunicados e moitas cousas máis. E carreteras de limpiar, por exemplo, aquí un Epenouta, calle San Agustín, por Santa Mariña abaixo, chamaban, me digo, non vos podo dicir nada, chamaba ao Concello, que queres que vos diga? A carretera que une a Veiga con Viana, outro tanto do mesmo, limpiaron os da Veiga hasta onde perteneceres e outro zonoso quedou sen limpiar. E entonces eu penso que diríamos a máis, é algo que nos estaban anunciando, que iba a vir a fuerte neve que veo. Pois moi ben, como eu contestar, cando veamos as nevadas, eu creo que desbordou a todo o mundo, porque así foi en todos os sitios, todos quedaron aillados. Nós, desde o Concello de Viana, cos medios que temos, que non son os que tiñamos que ter. E iso é por qué? Porque neste Concello xubiláronse 7 persoas, hai un RTP, o sea, de unha regulación de traballo e aquí nos aplicou. Por tanto, levamos do ano 22 con unhas plazas aprobadas para sacar a concurso que non se sacaron. Por tanto, a única persoal que contempla o Concello de Viana é aquel persoal que está contratado con subvencións. Terminan as subvencións e os persoal son despedidos. Con que personas traballamos nós? Con 3 personas que son fijas. 3 personas que son fijas. Co cual esa xente vai decaendo a medida que van vencendo as subvencións. Entón, desa xente botamos mans e non dan feito máis. Se tuveramos muitísima máis xente e máis medios, faríamoslo. Que fixemos aquí, a parte de nós, do que temos dos nosos medios? Falar que a Diputación. E vou a dicir máis. Que me contestaron da Diputación? Que había un convenio que se podía botar man del para que a Diputación nos auxiliara cando terminaban as estradas da súa competencia para botar man nas nosas. E me respostaron que aquí nunca naide, eu digo que me contestaron, había solicitado ese servicio. Entón, tuvemos que facer un escrito á Diputación solicitando que ao habeiro dese convenio, por favor, cando eles remataran de limpiar as estradas, competencias da Diputación, que nos botaran unha man como administración que necesitaba que nos botaran unha man. E respostaronme que sí. Pero tuven que facer un escrito que aquí nunca se había feito, eu descoñecío, e eles sorprenderonse de que nós nunca pedíramos ese servicio. Entón pedímoslo, facilitáronos moi pouco porque foi ao final cando podemos facelo. Entón, esta é a situación do Concello de Viana. Nos atendemos a toda a xente que podemos, botamos man de protección civil e cos medios que tiños estuveron en Cepedelo e quedaron aillados ali, non poderon seguir para diante, tuveron que dar marcha para atrás e limpiaron todos os povos que puderon. Esa é a situación do Concello de Viana. Eu estou de acordo que hai pouca xente, porque se suo grabamos todos que hai pouca xente, pero, por exemplo, a carretera que vai, que digo que unha Veiga con Viana, camina de Penouta, que o trozo que le limpian hasta o puente do Puente Pai, que é noso, e ali non pasaron. É dicir, non lle levaba máis tempo que 1 quilómetro e medio a pista de Santa Mariña con unha carretera ca outra,
Esta sí que se fixo, Cando se fixo, Cando acabaron, cando viñan sin Claro, que chamaron do pueblo, lógico. sin comer, ás 3:30 da tarde e ás 4. A ti chamaron, e nos tamén nos E ás chamaron. 4, cando nos chamaron os primos do Javi, estaban pasando, Hombre, iso pregúntale, non te aviso xa que están pasando. De últimas, desde que salen paro, non sei que No, eso non é certo. Pero iso non, perdona, non digo que minta, digo que non é certo que che fixeron. As dúas persoas que estaban nese momento, porque había unha persoa que estaba de baixa nese momento, por paternidade ou unha delas, as dúas persoas tuveron sin Colleron os seus comer, coches sin dar limpiar, sin comer. sin Por tanto, comer, teño que eses 2 ou 3 días. Por tanto, teño que alabar aquí o esforzo dos empleados do Concello. Esos foron os que nos salvaron da neve, os povos. Pero vou repetir, cando hai unha nevada que supera todas as previsións e os medios que hai en poblacións máis importantes que Viana, por suposto que Viana sí que a supera. Pero non fixemos todo o que podemos e cando a xente nos chamou, resolvemos o problema. O que pasa é que pídenos a veces cousas que son imposibles. Houve árboles na carretera Claro que caíron. durante semanas. E quitámonos. Durante semanas enteras. No. Cando se pudo... De eso nada. Cuando nos avisaron no foron quitaron, se moveron se poblado. Exacto, sabio porque pasou por onde eles Sí, tamén. sí, Sabes, pero un que- entierro, pasaron semanas. Pero escoita, pero unha cousa é que estuveran as cunetas e outra cousa na carretera. Na carretera non hubo ningún. Houve subindo, Ninguno. marchou o barranco de Quitouse Na carretera No, o que quitaron. había estorbando na estrada, ese sí que se cortou. E despois o Porque resto, un verdad? trozo cortado É por verdad, parte tipo da carretera. os que non comprometían ningún peligro, pois é verdad que despois que sí que se Quedaron fixeron ali na con cuneta, máis. porque xa non comprometían ningún perigo. Como repetir, os concellos hai que dotarlos primeiro de persoal. Dotarlos de persoal, hai que facer previsións. E cando se xubilan hai que cubrir esas plazas, para non ter este problema. Porque ahora dependemos da subvención, que nos chega unha subvención de non sei que, unha subvención de non sei cuánto, e logo fai o proceso de selección de personal, e como te descuidas meteste no mes de junio, e resulta que mentras hai que desbrozar. E quen desbrozan? Quen desbrozan? Claro, se non temos xente para desbrozar, qual é o problema? Se tuveramos plantilla fija que había que tela, desde agora estaríamos... Por que temos un tractor? Por que temos un tractor parado todo o ano? Solamente traballa no verano. Se tuveramos unha persona contratada tractorista, estaría ese tractor funcionando todo o ano, e ahora estarían os povos limpiando. Pero como non hai un tractor, un tractorista contratado, o tractor está parado. E iso, nós vamos a solucionalo. Nós vamos a solucionalo, sí, en 3 meses. Cuando outros non o solucionaron en 4, ni en 5, ni en 10 anos. Esa é a diferencia. Sí. Non, digo que está falando ele. Non. É que, a ver, é que te dicir. É que eu creo que para falar ben do traballo de un non hai que botar merda no traballo de outro. Entonces, a ver, Pero que eu non botei medo do pero é problema. que tú chegas aquí con isto, en plan, no, é que eu fixen. Claro. Tú eres o alcalde e a ti paganche por facer este traballo. A mí non me pagan nada, perdón. Bueno, me da igual. Cuidado, te confundes, eu non cobro nada, Estás Cuidado, non cobro nada. Me da igual, estás aí para cumplir todo isto, Correcto. ¿no? Entonces, non chegas aquí e veñas, no, é que eles non fixeron, é que eles non sei cuánto. Eu son a primeira que se alegra de que salga o dos AFE, de que salga todo. Porque eu, igual que tú, tamén vivo aquí. Entonces, que chegas aquí como, no, é que vos tal, é que non sei que, cada vez que chegábamos aquí, polo menos desde que levo eu, vemos que os presupuestos e tal, vai nos falta dinheiro para pagar o dos AFE. No. Se non teño dinheiro, como pago as cousas? E ahora veño aquí, no, é que nos fixemos en 3 meses, no, é que nos fixemos en non sei que. Moi bien, se non hai que quitar os méritos, pero non tens que estar todo o tempo dicindo, no, é que nos fixemos e vos non. Nos non o fixemos porque non pudemos, non nos deixastes. Entón, que quede claro. Vale, entonces, mira, vamos a decir enseguida, mira. No, vamos a repostar ou non? Se me queres escutar, eu reposto. Vale, o que estou dicindo que se dixen eso foi porque a min empezaron a decir, primeiro, cando interviu Marcos, que dixo que isto non se había feito antes, porque non sei que, porque aquilo estaba en precario por non sei que. Entón, os argumentos que estaban dicindo era como que non se fixo porque non había presupostos. E resulta que o que vin a demostrar é que nos en 3 meses fixemos algo que vos en 4 anos ou en 10 anos non se fixeron. Cos presupuestos aprobados. Con presupostos aprobados, vos tamén Pero tíos. é que se non teño diñeiro, o supermercado non me dan de, non me dan. Sí que se dan, pero Sara, os presupostos, perdón, un momentiño, vamos a falar de un en un. Os presupostos prorróganse dun ano a outro. Os presupostos prorróganse. Nos ahora mismo, estamos traballando con presupostos prorrogados. E estamos facendo as mesmas cousas que se facían antes. Prorrogados. Porque todo eso de non prorrogados, volvo a decir que é unha disculpa moi fácil cando non se quere facer cousas. Sí. Os presupostos prorrogados permítense facer o mismo que fixeches tú ano pasado. O mismo. Pero volvo a repetir, que non estamos quedando méritos. Digo que a min a nos atacarnos con que nos non vos permitimos facer cousas. E eu empecé a decir, o do SAD levaba con vos gobernando con maioría sin aprobarse.
o matadoiro municipal leva 10 anos gobernando vos en precario sin aprobarse. E o campo de fútbol, inda que a Diputación foi quen deu dinheiro, levaba 2 anos sin sacarse coaxo. E nós sacámoslo, iso por ser méritos. Non, é o que acabas de dicir, é que nós temos que traballar, estamos traballando. Nada máis, aquí nadie que se pon méritos, cobramos ni un duro. Vale. Más cousas. O de cobrar tampouco nos cobrábamos. Bueno, a mí dixo mela que cobraban, que me pagaban por este digo, eu digo que non cobro nada máis. Claro, Déxeme falar. acaba suplindo. Eso non é cobrar. Non cobro por meu traballo, cobro para asistir. Cobro para asistir cada 2 meses a un pleno, pero non cobro por traballar, nada. Bueno, Nos o Partido Popular tamén denegou eso e tampouco cobraba os últimos meses. Te cuento. Cobrou durante un tempo. Cobrou durante un tempo, claro. Por Costello aprobou. Claro que sí, porque eu estou a favor de que... Cobraba por cobrar, Porque estou a favor de que unha persona que traballe aquí ten dereito a cobrar. Sí. Pero todo significa que eu non cobre, ou que non cobre está, eso é diferente. Vale. Estou de acordo con todas estas cousas. A Plaza de Bastos... Na Plaza de Bastos non, perdón, dixen Matadoiro, dixen No, Matadoiro, pero equivoquei. falo da Plaza de Bastos. Vale, perdón. Outra pregunta. Outra pregunta, vale. Vale, sí, outra pregunta, venga. Que nos tiñamos lá e estaba sin abrir, cando se vai a abrir como estaba todo. Ahora pregúntame por la Plaza de Bastos, que está sin abrir. Vale, Marco, mucho contestar. Claro, ves, ahora si lle digo a Sara unha explicación, dice que me poño méritos eu. Ves? Pois non, é que me acaba de preguntar por la Plaza de Bastos, eu teño que responderlle. A Plaza de Bastos acometeron ustedes unha obra faraónica que está pechada desde fai 3 anos ou 2 anos, sin saber por qué. Ustedes gobernaron e puderon haber feito para que isto se abrira. Fixeron algo? Non. Pregúntame, que vamos a facer ahora? Non se preocupe, vamos a convocar a todos os integrantes da corporación para que en todos consensuando a ver que destino lle vamos a facer. Pero este señor e este señor, fomos a falar co arquitecto e preguntamos, que pasa que a Plaza de Bastos? Tú sabías o que pasa que Bastos? Sabes algo? Non sei, non. Está usted alcalde, que é o que ten que saber. E tú cando estabas gobernando non sabías o que pasaba? Eu non era alcalde. E cando gobernabas non sabías o que pasaba, que eras miembro da corporación. Eu son miembro da corporación. Pero eras miembro da corporación e non sabes o que pasaba? Pois non vou explicarlo. Bueno, me parece moi bien. Pero vou explicar o seguinte, que nós fixemos unha gestión, vamos a falar con o arquitecto municipal, e díxenos a serie de cousas que había que subsanar, como había que facerlo. E nos témoslo preparado para poder abrir a mañá mismo, si chegamos a un acordo de destino que lle vamos a dar. E nós, como somos un partido democrático, vamos a dirigirnos a toda a corporación e que entre todos aportemos ideas para ver que facemos ca Plaza de Bastos. Porque a Plaza de Bastos que se gastaron, non vou dicir a cantidade para que a xente nos asuste, e resulta que a finalidade que tiña antes non vai a ser a mesma, porque antes había un posto, 2 postos, que non van a volver a ese sitio, non ten a finalidade de que sea unha Plaza de Bastos ao uso, non? Por tanto, habrá que darlle outro fin, outro objeto. Entonces, consensuaremos con vos, con todo o mundo, a ver que facemos. E unha vez que cheguemos a ese acordo, se chegamos, a Plaza de Bastos hai que pola en marcha xa, porque está preparada pola en marcha. Bueno, eu resposto esa pregunta que tú me acabas de facer, pero teño dereito a decir que durante moito tempo que vos gobernaste non fixeste nada que a Plaza de Bastos, estaba pechada, e sigue pechada. Non sei. Desde o que está dicindo este que todo fai en 3 meses, eu creo que desde o 5 de septiembre ao 5 de abril van 7 meses, máis o que pasa ahora 3 días, vai 7 meses máis 3 días, non 3 meses como está dicindo. Claro, vale, perfecto. Que debe ser menos que... Que debe ser menos que 2 anos, verdad? Sí, matemática non me falle. Pois antes pudo gobernar, non gobernou foi porque non quiso. Ah, sí? Hombre, claro. Non me fastidio. Pero que foi gobernar, non deixarnos entrar desde o primeiro día. Pois eu creo que mira, ahora que me acabas de decirlo, cometemos un gran erro. Pero non por nós, sino a desgracia que tuvo Viana, o tempo ese que estuvestes vos. Mire, non está aí que ser continuo, pero gustaríame darle razón que estivas nun mal alcalde para Viana. E tiña razón cando Estilo publicaba nas redes sociales que Estilo tiña que estar á cabeza porque era un mal alcalde para Viana. E non está, pero gustaríame darle razón, porque o dixo e tiña razón. Pero pode ser. Que veis aquí... Eso non me discuto, eso non me discuto. Publicar nas redes sociales. Señor alcalde, isto é... Bueno, mira, exactamente. Quero decir algo. Aquí, cando estábamos aquí nos plenos anteriores, aquí había un ordeno e mando, e eu, a verdade é que, claro, quero ter outro estilo porque dixen desde o principio, que foran debates con xente, que fóramos tranquilos, que exposéramos nosas cousas, e estamos falando con delo. Pero isto está se desmadrando, porque eu quero ser tan permisivo que ao final estamos cada un intervindo como quere. Entón, creo que eu, cando estaba aquí, chegaba o señor alcalde e dicía: portavoz do grupo, se acabou, contestaciones por escrito, ya estamos contestaré na próxima. Eu quero facer un estilo diferente, que é consensuar ca xente e ser personas civilizadas que vivimos no mesmo pueblo, e resulta que acusa desmadros. Entonces, vamos a empezar a facer un orden
Eu falo, doulle a intervención a cada persona, temos un debate, evidentemente, falamos todos, e depois terminase, pois senón, prolongámonos aquí, entonces, pois, é mellor facelo ordenadamente, nada máis. O pleno, entonces, acabouse. Ora, como sempre, desde que estamos gobernando, decimos, se algún veciño ou unha veciña ten algo que manifestar ou preguntarnos se podemos despois contestalo, ben, e se non podemos outro día. Isto xa non é fora de sesión. Bueno, pues gracias a todos, Aquel che A cosa está interesante. A ver, eu viña a ver se podía solicitar un helipuerto, se sentir que poda tener un helicóptero aí, porque resulta que esta mañá vou entrar pola plaza Bastos, tiño un coche atravesado ali, e teño que facer maniobras no coche dentro da carretera general. Lo despois... Pero, onde te refieres? Aquí na calle da Costa. Aí, na costa aí, había un coche aí metido... Non, había un coche ali na plaza. Eu entro pola plaza Bastos. Pola praza de Bastos? Si, ao Matadero. Polo Matadoiro? Baixas por esa nova? Pola Galega, subes pola Galega, vale. E estaba ali un coche Esta atrancado? mañá había un coche atravesado, eu tuve que meterme a carretera general a facer maniobra. Vale, e lo despois, chego aquí, vale, yo o coche esta mañá, dixo, lo que sei nesa esquina, por qué? Porque hai coches aparcados na esquina, vale? Entonces, está o monolito ese, ou como se chama, vale? E despois hai un saliente na carretera, vale, que están os coches aí, oblígate a facer a maniobra de cerrarte. E molestan os coches que están enfrente. Estou encima de dar para atrás e os pilotos aí. Pero molestan os coches que están enfrente. Hombre, claro. Vale. Entonces agradecería que tomases alguna decisión. Bueno, eu creo que algunha vez xa falamos, non? Claro, é que miréis esa calle por onde entramos, a ver que se pode facer aí que un día aparco nun balse. Non sei, eu... Volvo a repetir, eso descoñece. Eu, que teño un coche ali aparcado, bueno, pois isto precisamente a filosofía da iniciativa que tenemos aquí, de que é delegar na Xunta, é precisamente para eso, para evitar que cada un faga esas verdaderas salvajadas que acabas de comentar. Esa é a aplicación. Pero bueno, ahora cando entre en vigor isto, cando acepta a Diputación e promovemos no boletín oficial da provincia, empezarán a sancionar, e como son multas que se van a cobrar, supoño que a xente será máis responsable. En cuanto ao que dices de aí, a solución única que podemos arbitrar, que a temos pensada, e así xa te comentamos a ti, é por un arbolardos aí que impidan que enfrente da entrada da costa aparque un coche, para que a maniobra sea máis sinxela. E iso vamos a facelos. Cando? En cuanto teñamos xente para poder colocar os volardos. Sei que é triste, os volardos témonos, porque isto xa está todo arbitrado. Xa sabemos onde tenemos colocar a volardos, en Viana, xa sabemos todo. O problema que temos que ter xente para poder facelo. Todos estamos esperando poder contratar xente para poder facelo. Pero non te preocupes, que a solución é pôr un volardos en frente. Estou de acordo en todo iso, pero eu que falo? Como non salgo en helicóptero, como salgo? No, cando sea así hai que chamar a Guardia Civil, igual, Claro, chamar a Guardia Civil. Quero dicir, tú se non podes sair. Outro día, o día da mascarada, había unha muller que vive na calle San Roque que lle aparcaron diante do vado, tiñase que marchar para Coruña, pois dixo, oye, mira, que faz? Chama a Guardia Civil. Chama a Guardia Civil. Claro que vamos a facelo. Chama a Guardia Civil. Un vado non se pode aparcar. Aí non se pode aparcar, onde che aparcan aquí. Non digo nada, temos de dar, pero non sei para que se Xa sei que é un problema moi grave, pero non é moi grave porque o costo, a lei obríganos. Que ocorre? Como o Concello estamos mirando a forma de habilitar fondos, porque se hai que estilizar os gatos, cada gato supón 200 euros. Os gatos non ten a culpa. A culpa ten que lle botan comida. Sí, pero é que sí, pero unha vez que está o problema aí hai que solucionarlo, e a lei obríganos a nós, como Concello, delegan os concellos, pero non delegan económicamente, delegan competencias sin presupuestarias, non? Entonces, pero repito, cada gato esterilizado costa 200 euros. É un pastón. Entón temos, eu xa me dirigí para buscar pasta que nos axuden, para poder esterilizalos. Pero non solamente iso, é que logo exígense ter un sitio habilitado para ter ali os animais e darlle de comer. Pero se esa xente que temos animais conectados ao casa, de ali que fa como lo que porque temos que sufrir as consecuencias. Pero escuta, que lle bota comida. Pero unha vez que está iso ocurrindo, a nós como Concello, a lei obriga a solucionar ese problema e obriga a esterilizar os animais, obriga a ter un sitio habilitado para guardarlos e obriga a darlle de comer. Iso que obriga a lei. E nós non temos medios, entonces non temos ni medios económicos para esterilizar os gatos, nin temos medios económicos para manter unha persoa que lle de comer, nin habilitar un sitio. É todo moi complexo. A nós están nos demandando os animalistas que fagamos algo, e é certo. Nos que fixemos un bando que xa sacaran na anterior corporación para que non lle den de comer na calle, pero danlle de comer. Entonces nós estamos, de verdad, agobiados porque queremos solucionar ese problema. Ojalá consigamos que a Diputación ou a Xunta nos bote unha man
económicamente, é esterilizar os gatos. Por lo menos, se non temos un sitio onde metelos, se os esterilizamos, seguramente que a reproducción non vai ser como agora, será de mínimos. Sempre habrá algún que mellor que poda, pero xa non é o mínimo. Entón, en esa situación estamos. Entón, o do coche vai ser solucionar, porque van a sancionar, e o do volardos, e cando teñamos xente, vamos a por dos volardos aí. Venga, votalo. Outra pregunta que había por aí, non? Hombre, faltaría máis. Bueno, como sabes, a nosa proposta é a seguinte: aí tedes un montón de firmas que xa pasou co alcalde anterior, que lle presentamos para intentar formar unha banda, un grupo de música. Vale? Entonces nos engañaron, nos levaron aí durante un ano que sí, que no, que sí. Al final era moi fácil, pero ao final foi que non. Vale. Entonces ahora, pois, pediámosche si se pode facer algo. Que, cando falei contigo, nos dixestes, bueno, pois que eso costa o diñeiro e cada cual, non sei se estades ben enterados do que costa, non é tanta cousa. Pero bueno, nos estamos dispuestos, si se forma, a pagar unha cuota, como estamos pagando ahora cando vamos á escola, os profesores que hai agora. Que non se pode facer eso, que non o ayuntamento non pode asumir un profesor. Pois, pediríamos polo menos que nos puxe... Ahora hai profesor de correllón, de percusión, de gaita, de guitarra, solfeo e piano. O sea, que a escola de música prácticamente está montada. Sería poñela en forma, porque hai 3 acordeonistas, 2 gaitas, total, que non temos nada. Entón, o que había que montar é un grupo. O que pedimos é que agora, se non se pode facer eso que nos pedíamos, que o ayuntamiento forme a banda e depois unha coral, un grupo de música, que polo menos nos puxerais un profesor de canto e de música, un profesor específico para iso. E a continuación nos ter as cotas, porque ahora mismo se hai 90 e pico firmas que se colleran, pois nos temos polo menos 30 ou 40 que asistirán. Si se paga 10 euros como estamos pagando, prácticamente o profesor, o ayuntamento lle costa, pois non sei, o mellor 200 euros ao mes. Eu creo que eso non é diñeiro para un concello, porque é que neste concello ahora mesmo non temos prácticamente nada que podamos dicir. Temos algo en Viana que nos poda representar en cualquier momento, nas festas, Semana Santa, nas misas, en fin, cuando sea. E iso que queremos, se nos podemos atender nese tema. Vale, eu resposto xe porque creo que xa falamos personalmente varias veces do tema. O Concello o que pode facer? O Concello, vos, tendes unha asociación, como hai outras aquí, estades inscritos aquí no Concello, é practicar unha subvención, esa subvención que teñen, a mesma que teñen ademais agrupacións culturales, e corales, por exemplo, a outra coral, ten unha subvención, e con esa subvención administrados vos. O que vos plantexastes era o seguinte, era crear unha escola municipal. Eu estuvemos en estudio, pero a escola municipal ten un problema moi grave, e é que os profesores teñen que pasar a ser funcionarios do Concello, laboral, pero teñen que ser empleados do Concello, porque unha escola municipal significa que o responsable da escola municipal é o Concello, e os profesores teñen que ser asumidos o Concello, un empleado máis do Concello, con todo o que significa, salario, seguridade social, etc. Mentras que o que está funcionando agora é vos, que as vosas cuotas estades pagando os profesores. Pois entón pedinde unha axuda ao Concello, unha subvención, o Concello damos unha subvención como as demais e funcionando desa maneira. Pero o que é crear unha escola municipal ten ese problema, eu xa vos lo contestei. E falamos co secretario, eso significa asumir unha serie de costes que son, hombre, que son difíciles, porque se nós temos a 2 músicos ou 3, como dices tú, hai que faceros empleados do Concello. Sí, pero, bueno, o que quero dicir é que co que temos, non temos nada. En cambio, se montarais unha escola de música como Deus manda e poñedes unha cuota a xente que asista, tendríamos algo. O sea, facer algo. Porque agora que non temos nada, cando temos 3 acordeos, 4 gaitas, 2 baterías e unha guitarra. Que formamos con eso? Nada. Nada. Entonces, sabedes cuánto... Vamos a ver, eu a veces a política entendo pouco, a de estatutos menos. Pero que a mí me podáis dicir que un ayuntamiento como a de Viana non pode facerse cargo de un profesor que non sei se sabéis o que costa,
e que a Gudiña teña un profesor pagado polo Concello, non o poden entender. Ya vei que aquí ainda máis pequeno teña un profesor para coral, para música e para gaitas, sasos, non o entendo. Eso é que non se quere facer. Mira, vou a dicir máis. Un profesor de 2 horas de canto e 2 horas de banda ao mes costa 900 euros. Si a iso lle quitamos a mitad que pagaría o alumnado, quedarías en 400 e pico. O ayuntamento pode poñer 3 horas asegurado. Iso costa ao ayuntamento 5.000 euros ao ano. E tendríais unha escola de música. E tendríamos algo. Tardaremos. Pero podríamos ter en 2 ou 3 anos unha banda de música que nos pode representar. Imagínate, eu estou de acordo con o que dices, eu simplemente che planteo de que unha escola de música é un proceso burocrático e administrativo, que os demais concellos tiñan solucionado de non sei cuándo. Nos temos que solucionar ahora. E nos planteámonos e temos que crear unhas plazas que non existen no Concello de Viana. Hai que sacar unha oposición para que veñan e se presenten os músicos que poden presentarse. Tenos que dalo de alta como funcionarios, ou personal laboral do Concello de Viana, con unha seguridade social, e que non é o mismo un autónomo que de clases. Non. O da Gudiña, perdón, o da Gudiña está funcionando. Pero si non estou dicindo o contrario, estou dicindo que vos, casi todo o mundo que veñen a dar clases, actúan como autónomos. E o contrato, o Concello formaliza un contrato con esas personas e pagase un salario como autónomos, punto. É o que se falla aquí, o que fan moitos concellos. E habrá outros, como dices tú, que estableceron que era unha escola musical. Unha escola musical, nos preguntamos, non é que nos neguemos a facela, é que é un proceso complexo, porque tens que crear as plazas, tens que sacarlas a concurso, tens que dotalas económicamente. E isto non é o mínimo un señor que te cobre 400 euros ou 900 que un señor que desde alta como empleado, que a súa seguridade social e ten que dedicarlle 8 horas, ou 6 as que sexa. Un profesor de escola musical, bueno, pois cobrará en función do seu salario, a media xornada, pero hai que darlo de alta na seguridade social, non un empleado do Concello. Pero tú podrías poñer 2, 3 horas... Correcto, pero é un empregado do Concello. Tens que sacar un concurso, oposición, tens que crear as plazas, tens que crear un estatuto para crear unha escola municipal, hai que aprobala. Non estamos cerrados a eso. O que pasa é que é un problema complexo, se queres resolvelo en pouco tempo, vai ser complexo. Se dices, en un ano se pode resolver, pois probablemente pode ser resolver en un ano se hai voluntade política. Non estamos pedindo que sea xa. Pero, imagín, eu repito, se a voluntade política nosa, si é facelo. Se os demais grupos políticos están de acordo, non vai haber problema. Vense un pleno e apróbase. Pero hai que crear toda esa infraestructura. Hai que crear as plazas, hai que sacarlas a concurso oposición, e ten que o secretario informar que hai partidos orzamentales para facer eso. Porque non existen ahora. Vale, hai que crear esas todas as infraestructuras. Se antes non as crearon aquí, pois non sei por que non as crearon, supoño que será por complexo como non ser complexo nos ahora, non o sei. Ora, nós, desde o principio, que nos dixeron é que, dixemos, oye, registrarvos como asociación cultural aquí, darvos de alta no Concello, cobrarnos unha subvención, como hai outras igual. Ora, a escola municipal, que é o que queredes facer? Repito, nos preguntamos ao secretario e é complexo. Eu non estou dicindo que non se poda facer e que non haya noutros sitios, pero é un proceso complexo que leva seu tempo. Bueno, eu non digo que non levo tempo, de acuerdo, pero que tendríamos algo. Pero non digo que non, sí. Unha escola de música é unha cousa donde poden ir muchísimos pequenos e donde poden ir muchísimos grandes. Porque aí tendrías unha actividade de varias cousas, e cada un irías ao que lle apetezca, non? Unhas horas X, entonces... De momento xa están vindo as clases de música. Formaríase, porque non levamos a clase de música, que a vos tamén vos costa algo, porque aunque paguemos, costa algo, pero que ao final non temos nada. Pero aquí dáse clases de música. Sí, das clases de música, pero é o único que facemos. Pero tú dices, en Semana Santa vamos a tocar a procesión. Con que? Non, que sí, ten razón, que non hai unha banda que toque, claro. Pero sí que había. Bueno, había, claro. Exactamente. Porque había, porque o Concello naquele momento apostou por eso. Non, se aposta por eso, tamén nos apostamos por eso, pero eso non significa que teña unha escola musical propia do Concello. Sí que se pode existir eso, e nos apoyámoslo, pero non é o mismo que unha escola municipal de música, propiedade do Concello, non é o mismo. Entón son cosas diferentes. Ao que tú pretendes facer, eu estou de acordo, porque no Banco hai, perfecto, pero que iso leva un proceso, leva un coste económico, habilitar fondos, etc. Iso leva tempo. Os demais, por que non o fixeron hasta ahora? Pois entendo que é porque hai problemas. Nos, desde logo, nos apetece facelo, preguntamos e vemos que é complicado.
non significa que non se pode facer. Se todos os demais grupos políticos estamos de acordo, pois polmolo en marcha, tardaremos un ano, 2 anos, e podese facer. Pero ten que estar todo o mundo de acordo. Mira, hai que querer. Non é tan difícil como eso, porque temos aos lados, témolo ao lado o que está pasando. Pero Magín, está pasando na Meira, o que está pasando na pero Meira, Magín, por supuesto. pero ese proceso que está ahora existindo, naceu. Sabemos cando naceu e de que maneira naceu? O mellor foi un proceso que lle levou 2 ou 3 anos a polo en marcha. Non o sei. Tú falas ao lado do que hai actualmente, pero os procesos non chegan, nacen e desenrollanse, e levan tempo. Non o sei. Eso paga o Concello da Veiga, paga os profesores. Claro. E o da Godilla igual. Claro. Pero non ten feito... Non ten escuela. Entón non é unha escuela municipal. No, perdón, non confundamos os términos. Unha escuela municipal... Aquí o que nos fai falta é un profesor de... Pero isto, Pepe, é outra cousa, fillo, é outra cousa. Non se impede... Por eso é que só que non nos falta. Pero é outra cousa. Eu falo de crear unha escuela municipal. Non confundamos os términos. Unha escola municipal, o que sea municipal, depende do Concello. E os profesores non son autónomos, son empleados do Concello. A tempo parcial ou completo. Eso non é o que nos pedimos. Pois, cifrando o que pedides, e mirámoslo de facelo. O que se dicía, o que se dicía ao principio, que nos poñes un profesor de canto é música. Solo vai. Pero por que non o pondes vos como autónomo e pagámoslo nós? Como fan as demás escolas municipais? Como van as escolas municipais? Pero para eso hai que poñer un cartel ali e dicir, señores, para canto de coral, que se apunte a xente que queira. Hai que poñer un cartel ali. Eso non é complicado. Claro, se non o sei. Pero sí que podemos facer. Se vos como autónomo contratades un profesor e nós pagamos como facemos nas escolas musicais. Non, nas escolas municipais non, nas escolas musicais que hai en Viana son autónomos que lle paga o Concello de Viana. Pois non podemos facer con vos, pero xa vos lo dixen que sí. Claro, é máis fácil. Pero unha escola municipal é moi complexo. Desde un profesor de canto, como hai clase de O paso siguiente, se tú nos axudas e nos pois un profesor... Eu non, o Concello de Viana. Nos axudas, nos poñemos a nosa cuota e ese profesor ten unha mínima seguridade, porque senón agora nos temos que empezar a facer un estatuto, de acordo? Para montar unha asociación e facer todo ese proceso. Claro. Facemos ese proceso. Ven un profesor, nos poñemos unha cuota. E a outra, como tú sí, agora se fixeron un profesor de que sei, que lo que se non haxe, de flauta, non? Bueno, pois, que estés un pouco vinculado ao ayuntamiento a eso. Pero a vinculación xa existe, imagín, vamos a repetir, a vinculación é como existe nas outras escolas municipales. Vos contratades un profesor, e nós, como Concello, facemos un convenio con ese profesor, un contrato menor, e pagamos unha cuota. A que estipulemos, vos a mitad e nós outra mitad. Ou ao revés, nós ao 75 e vos ao 25. Pero un secretario sí coa proba, porque é un contrato menor. Pero non crear unha escola municipal, que é moi complexo. Eu que me refiero é que a larga, Dios queira que siga así, si tú sigues aí a larga, o ideal para un ayuntamiento como este sería montar unha escuela. Que eu estou de acordo contigo, Magín, que sí, que estou de acordo contigo. O que me acabas de decir, para empezar, é perfecto. Nos facemos eso. Perfecto. Empezamos a traballar. Pero pero Magín, eso recorda que estando xa na oposición xa vos lo dicen, que non queda. Cando fixemos a proposta, tú dixeches, bueno, teño que estudiarlo co grupo. Pero a proposta de escuela municipal, Magín, eso me acabas de plantexar a ti, non hai ningún tipo de problema, porque xa hai outras escuelas municipales, escuelas musicales que o teñen, pero eso non vincula nada ao Concello, nada máis que un contrato menor con unha persona que é autónoma e paganlle un salario, que a mellor non será o suficiente, vos tedes que pagar o resto, pero eso como funciona xa demais. O mellor é suficiente. Pero se non pasa nada, habilitanse fondos e xa está. Porque esos son asumibles, pero unha escola municipal en sí, como é unha escola municipal, un funcionamento dunha escola municipal, é algo moi complexo. Que se pode hacer, pero leva o seu tempo. Claro. Non, que sí, claro que é posible, se todos estamos de acordo, a mellor dentro dun ano, 2 anos en Viana Aias, eu non digo que non, pero é un proceso que non podemos asumir en este momento. Bueno, moitísimas gracias por asistir.